Cambados é o concello que visita esta noite Canal Rías Baixas na primeira xornada da campaña electoral. Xa temos aquí no plato do Contrastes os candidatos do Partido Popular, do Partido Socialista, do BNG, de Somos Cambados e de Cambados Pode. De contado, Contrastes Cambados en Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos? Moi boa noite, 21º debate aquí en Canal Rías Baixas, o primeiro en campaña electoral. Esta é a noite do Concello de Cambados. Nas redes sociais poden vostedes participar tamén dende a súa casa empregando o cancelo Contrastes Cambados. Agora, coa nosa compañeira Alba García, repasamos o panorama político deste Concello. O Concello de Cambados ocupa unha extensión de pouco máis de 23 km cadrados. A súa poboación está prácticamente estancada cunha lixeira tendencia á baixa. Nestes momentos contabilízanse 13.671 habitantes, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. No 2019 o PP mantívose como forza máis votada, pero lonxe da maioría absoluta. Os populares fixéronse con 7 concelleiros, un menos ca 4 anos antes. 3.402 veciños apostaron pola papeleta do PP. O PSOE mantívose como segunda forza, habendo aumentada a súa presenza no pleno. Subiu un edil acadando os 4. Os socialistas contaron co apoio de 1.749 cambadeses. Tamén medrou Somos Cambados, que pasou dos 2 aos 3 concelleiros. 1.279 veciños votaron por esta formación. O BNG perdeu apoios, quedou con 2 concelleiros logo de sumar 1.093 votos. Por último, Cambados Pode, que mantivo a súa representación cun único concelleiro. A formación medrou en número de votos, sumando máis de 230 novas papeletas e acadando a 691. A participación aumentou nun punto, acadando o 74%. Deste xeito, a socialista Fátima Abal retivo o bastón de mando. Chegou á alcaldía no 2015 liderando un cuadripartito. Na investidura do 2019 o PSOE contou co apoio de Somos e o BNG, pero os nacionalistas non se uniron ao equipo de goberno. Na vila artellouse un bipartito en minoría composto polos 7 edís do PSDG e de Somos. A comezos de 2022, Fátima Abal renunciaba abrindo unha nova etapa no Concello. O agora alcalde, o socialista Samuel Lago, foi investido cos votos a favor do seu partido, Somos e o BNG. Así as cousas, Lago enfrontase ás urnas como alcaldable por vez primeira neste 28M. Tamén se estrea como candidata Sabela Fole, que colle o testemuño de Luis Aragunde no Partido Popular. No BNG tamén hai novo candidato, Liso González. En Somos repite por terceira vez Tino Cordal e en Cambados Pode de novo José Ramón Abal. Ademais, nesta ocasión en Cambados non haberá candidatura de Ciudadanos como se acontecerá no 2019. Si haberá unha de Vox liderada por Rafael Belón de Francisco. Pois con toda a información clara, ben clara, comezamos xa saudando, escoitando as primeiras mensaxes dos candidatos aquí presentes esta noite neste Contrastes. E imos comezar pola candidata do Partido Popular por ser a forza máis votada no 2019, Sabela Fole. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos a aquela cámara. Moi boa noite e moitas gracias por a invitación para tratar cal é a situación que estamos a vivir no Concello de Cambados. Levamos 8 anos de decadencia cando éramos o Concello referente da comarca do Salnés. Non se atende aos veciños de maneira xeitada, que xa nin acoden ao Concello porque din que non hai con quen falar. Non se fan labores de mantemento nin de limpeza, nin no centro, nin nas parroquias. Nunca as servas estuveron tan altas e non se fai absolutamente nada no Concello de Cambados. Chove dentro dos edificios públicos, non se fan inversións, levamos 8 anos esperando pola praza de abastos e perdemos subvencións por case 2 millóns de euros. Temos o récord de ser o goberno local que máis fondos perdeu de todo o norte da provincia de Pontevedra. Vivimos unha total parálise no desenvolvemento urbanístico e pechan os negocios e a hostelería vai en declive. E ante esta situación o bipartito non reacciona nin dá resposta. Grazas, señora Fole. Imos co minuto inicial do candidato do Partido Socialista, Samuel Lago. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos a aquela cámara. Boa noite, son Samuel Lago, alcalde de Cambados e candidato a reelección polo Partido Socialista. Este mandato que agora remata non foi un mandato doado. Certo é que vivimos a pandemia da COVID,
coas repercusións que tivo e os esforzos que tivemos que facer en materia de atención ás persoas, acompañamento, atención a escolares, limpeza e desinfección, logo a guerra de Ucrania, coa inflación, o crecemento dos prezos, que repercutiu nas familias, nos costes das familias e tamén nos costes do propio Concello, e, se isto fora pouco, pois tocounos gobernar en unha situación sen liberacións, sen adicacións, na cal os concelleiros do goberno tivemos que traballar sen ter unha retribución por facelo no Concello, restándolle tempo ás nosas familias e aos nosos amigos. A pesar diso, logramos sacar adiante importantes proxectos, importantes investimentos e moitas iniciativas en materia de infraestructuras, de medio ambiente, de deportes, de igualdade, e deseñamos un pobo máis amable, máis humán, un pobo para a xente. Por iso me sinto orgulloso. Grazas, señor Lago, completou xa eses tan só 60 segundos iniciais. De contado continuamos coitando o candidato socialista. Agora imos co minuto inicial do candidato de Somos Cambados, Tino Cordal. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos, aquela cámara. Moi boa noite. Gobernamos nas condicións máis difíciles que tivo antes un goberno municipal. Pero a pesar de ter esta situación tan complicada, fomos quen de sacar adiante os proxectos históricos para a nosa vila, como o Museo Ramón Cabanillas ou a recuperación da escalinata de Fifiñáns. Ademais, fixemos grandes melloras no polígono industrial e dinamizamos a economía local con numerosos eventos que realmente foron un éxito incuestionable, como a Festa do Albariño, o Antroido ou o Nadal. Somos Cambados seguirá atendendo ás persoas con necesidades, seguirá reivindicando unha sanidade pública digna de calidade, seguirá defendendo os nosos maiores e dependentes, seguirá impulsando a creación de emprego e a instalación de novas empresas, apoiando o comercio local e a hostelería e tamén os sectores produtivos cambadeses como o mar e o viño. Ademais, completaremos a instalación de fibra óptica por todo o municipio, potenciaremos o noso patrimonio, faremos de Cambados un referente cultural e festivo, seguiremos aumentando a seguridade vial. Agora xa co minuto inicial do candidato do BNG, Iso González. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos, aquela cámara. Boa noite, Dani, boa noite a todos e a todas. Grazas a Canal Rías Baixas por convidar ao BNG a participar deste debate. E moitas grazas a ti, veciño e veciña, a vostede, veciño e veciña, por estar aí ao outro lado da pantalla participando así de xeito activo dunha campaña electoral. Para o BNG é moi importante o contacto coa xente e o diálogo coa sociedade para así poder transmitirlle as nosas propostas. Presentámonos a estas eleccións cunha equipa renovada e cun programa ilusionante e realista co que conseguir sacar a Cambados e a súa veciñanza deste letargo. Decía Cabanillas, irmáns en pé sereos. Ese é o Cambados que o BNG quere, unido e en pé para lotar polo seu, mas que non renuncie a soñar cun Cambados mellor, con servicios e instalacións que den resposta ás necesidades futuras de todos e todas vós. Soñar cun goberno que faga de Cambados unha vila de futuro para os teus fillos e fillas poidan levar a cabo o seu proxecto de vida. Convídote a quedarte para que descubras que o BNG é a única forza política que ten ese proxecto sólido e de futuro. Convídote, en fin, a compartir soños co BNG. Grazas, señor González. Completamos esta rolda co minuto inicial do candidato de Cambados Pode, José Ramón Amal. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos, aquela cámara. Moi boas noites a todas as veciñas e veciños. Ben, nas pasadas eleccións municipais do 2019, Cambados Pode, a única plataforma veciñal que se presenta a estas eleccións do vindeiro 28 de maio, foi a acción política que máis avanzou electoralmente. Quedamos a só 150 votos do segundo concelleiro e unha carambola da Lei de ON propiciou que houvese un goberno tripartito de esquerdas. A ambición desmedida polo poder destes tres grupos políticos, do Partido Socialista, do Bloque Nacionalista Galego e da Marea de Tino Cordal, pois provocou unha inestabilidade sen precedentes na recente historia democrática do noso pobo. Nos decidimos apartarnos de todo ese ruido, de toda esa inestabilidade e fixemos unha política atendendo a todas as veciñas e veciños, presentando innumerables iniciativas e mocións no pleno que é o máximo órgano de decisión de Cambados e iremos pouco a pouco desgranando cada unha desas mocións e cada unha desas propostas que moitas delas foron apoiadas por case todos os grupos políticos que están hoxe representados aquí. A gran maioría das mocións, pois fundamentalmente co apoio do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Xa completou o seu tempo, agora sí, agora comezamos a falar, a debater entre os 5 candidatos aquí presentes. Imos comezar a falar de infraestructuras, de urbanismo e de dotacións de servizos públicos. Comezamos pola candidata do Partido Popular. Pregunto un pouquiño un balance do traballo feito nesta materia polo actual goberno local.
Pois o balance é nefasto, non se fixo absolutamente nada. Seguimos sin levar a cabo a plaza de abastos 8 anos despois. O Departamento Urbanístico é imposible, e por todos é coñecido que é imposible obter unha licencia de obra en Cambados. Todos non se tramitan axilmente, non sei se por falta de personal, por falta do interese, non temos ningún tipo de achegas que se trouxeran ao noso Concello. Repito, perdemos 2 millóns de euros o REACPON, 800.000 euros que únicamente 4 concellos de toda a provincia de Pontevedra, non se beneficiaron deles, que é algo tan importante como Plan Concellos a nivel provincial. Entonces, o noso balance non pode ser peor que malo. A atención ao rural foi pésima, non se fixeron limpezas, non se fixeron desbroces, choveu dentro dos edificios públicos, das casas de cultura, das unitarias, co cal entendemos que a xestión do urbanismo de Cambados é que é inexistente. Non hai unha grúa nin de obra pública nin de obra privada, e nada se fai. Temos un problema tremendo. No 2020 salía Somos Cambados dicindo que se iban a urbanizar 5 áreas. Ainda hoxe estamos esperando a que se leve a cabo esa dinamización. Seguimos coas calles pechadas do centro, Rúa da Pacheca, Rúa Otero Pedrallo, e o inmobilismo é absoluto. Bueno, pois estou seguro que o candidato do Partido Socialista vai facer un balance ben distinto. Sí, ben certo, ben certo. A ver, o que está dicindo, o panorama que está pintando a candidata do Partido Popular nada máis non se da realidade, non? De feito, están difundindo un vídeo en redes sociais, se me permite mostrar, con auténticas falsedades ou medias verdades, é dicir, montan un vídeo de un parque que non é público, sabe vostede onde é este parque, pero non é municipal, se sabe onde é, ou lle pasaron a foto, unha estrada que non é municipal, non sei se sabe onde é tamén, un acto de vandalismo, porque esta pasarela está en perfecto estado de conservación, isto é un acto de vandalismo, unha táboa levantada, reparada en 24 horas, que casualmente pasou por alguén ali do PP coa cámara de fotos, pero é un acto de vandalismo, non é unha pasarela en mal estado de conservación. E tamén lle podemos usar outras, por exemplo, unha estrada de titularidade da Xunta, ou outra estrada de titularidade da Xunta, que aí debería poñer Cambados, pero só pon Cam, só pon Cam, porque non se ve o resto. E non lle digo das carreteras da Xunta que tivo que limpar o Concello, a carretera de Vilariño, a carretera de Castrelo, a carretera de Corbillón, porque os veciños non saben de quen é, os veciños non entenden de quen é, e se a Xunta non a ven limpar, nin se espera, a temos que limparnos. E asumimos ese traballo e o facemos. Por lo tanto, non pode acusarnos de abandono, cando neste momento, ademais, temos 4 cuadrillas de desbroce traballando. Todo o mundo que ten unha horta, unha pequena finca, sabe que na primavera o crecemento das ervas é desaforado. Fala o candidato do Partido Socialista de cuestións de mantemento, seguimos falando de infraestructuras e urbanismo, agora con Tino Cordal. Sabela Fole, no ano 2020 xurdiu unha pandemia que durou 2 anos e foi a máis grave que recordamos nas nosas vidas, paralizounos a todos. Despois da pandemia aumentaron as solicitudes un 50%, as solicitudes en rexistro de urbanismo, e as licencias de novas vivendas pasaron de 8 no ano 2018 a 18 en 2022. Ademais, sodes coñecedores da dependencia que ten Cambados como BIC, como conxunto histórico-artístico, de outras administracións, sinaladamente Patrimonio, Portos e Costas, que non soen poñerño fácil ao Concello, sobre todo cando está gobernando alguén que non é dos deles, non? Temos claro o noso modelo urbanístico, temos claro a nosa aposta por un Concello sostible, un Concello humanizado, un Concello onde as persoas estén por diante dos coches. A pregunta é saber se vos gañades, se, por exemplo, ides volver a abrir o tráfico á Praza de Fifiñáns, porque xa me chegou algún rumor que hai algunha promesa para algún estoleiro da zona que, bueno, que a mellor un inverno sí que se pode volver ao tráfico á Praza de Fifiñáns. Entón, a miña pregunta é esa, se realmente tendes pensado facelo, non? Nós temos claro apostar por un Cambados accesible, hai que completar esas beirrarúas, tanto na Avenida de Galicia como na Avenida Vila García, hai que completar a rede de saneamento, xa vai haber unha inversión de case 7 millóns de euros que vai impedir os verquidos de Cambados ao mar, temos que apostar tamén por despregar toda a fibra óptica no 100% do noso municipio. Quenda do BNG. Boa noite, pois nesta área se me ocurre ou se nos ocurre calificar estes 4 anos como
perdidos, porque non hai un solo, digamos, sector deste grupo, deste bloque do que estamos falando, infraestructuras, urbanismo, dotacións de servicios, atención ao rural, que este mellor que hai 4 anos. Non hai ningún. E ao contrario, a maioría empeoraron. Nos dixemos hai 4 anos que sin unha folla de ruta, sin un programa de goberno, non hai goberno. Hai improvisación. E iso foi o que hubo durante estes 4 anos. Improvisar. E así fotedes improvisando obras. Entón resulta que facedes a rúa Sevilla e non hai ni plataforma única, nin con 2 plataformas, hai como un pequeno peralte, volven os pivotes, se asfalta no centro, despois facedes a rúa nova e onde ven unha plataforma única facedes 2 plataformas, decides que os adoquíns se van a poñer lisos por o tema da xente, pero ali no paso de peóns poñedes adoquín rugoso, entón van facendo obras e así. Nós temos claro neste aspecto que o primeiro que temos que eliminar é a división que hai entre as necesidades do centro e das parroquias. Cambados é un concello pequeniño e ten que haber un plan de acción sobre o urbanismo e sobre as obras conxunto para todo o concello, e ese é o primeiro que hai que poñer encima da mesa a hora de tal. A partir de aí temos un plan traballado para o centro de urbanismo, de reforma urbana, traballado con profesionais para o día seguinte, o día 29, poñernos a traballar para buscar financiamento para ele. Completamos con Cambados Pode. Sí, ben, a verdade é que estamos falando ahora de mantemento e limpeza das infraestructuras públicas. A verdade é que, xa houve unha resolución plenaria en novembro do 2022 e o Pleno resolveu que había que poñer en marcha un plan de limpeza e un plan de mantemento das infraestructuras públicas. Por lo tanto, eso está debatido, eso está ratificado polo máximo órgano de decisión do Concello de Cambados. É dicir, o Pleno temos 17 concelleiros que son os representantes do pobo e esos representantes do pobo decidiron que o mantemento e a limpeza das infraestructuras públicas era un auténtico desastre. Por eso aí se acordou poñer en marcha ese plan de mantemento e limpeza. Bueno, xa que se están quitando fotos, eu lle quero enseñar a Samuel, para que vexan os veciños. Este é a praia fluvial de Ouviña. Vou pasar unha foto máis. Aquí era unha zona de picnic, unhas mesas. Podedes ver como está. Estas fotos son de abril do ano 2022. Aquí podemos ver perfectamente que por aquí pasa a variante espiritual do Salnés. Esta é a porta de entrada de peregrinos a Cambados. Porta de entrada de peregrinos a Cambados. E temos que destacar que o ano 2021 e o ano 2022 foron ano xacobeo. Esta praia fluvial estivo 2 anos sen desbrozar. O denunciamos nos medios de comunicación, nas redes sociais, e se acaba de desbrozar este verán pasado. En materia de infraestructuras hai que priorizar. Temos que priorizar en obras de mantemento, mellora e conservación do patrimonio público e tamén temos que priorizar en obras para a mellora da rede de saneamento. Cambados, Dani, é un pobo mariñeiro e temos que mellorar a rede de saneamento para mellorar a calidade das nosas aguas. O mar cada vez nos dá menos. As propostas de José Ramón Abal, agora seguimos conversando con todos os candidatos, lembrolles que estamos nun debate, así que poden sentirse libres de intervir cando o consideren, porque eu xa teño o control dos tempos. Bensemamente, varias cuestións importantes no Concello de Cambados, como por exemplo a reforma da Praza de Abastos, tamén a necesidade de melloras na rede de saneamento, a ver por onde tira a candidata do Partido Popular. Cando queira. A mellora do saneamento, lóxicamente, é fundamental e o tema da praza para nós é o centro neurálxico de Cambados. A imaxe que nos vendemos de Cambados é nefasta coa Praza de Abastos que temos, cando temos un produto excepcional que ali se vende. Creemos que se dinamizamos a Praza de Abastos e se acomete esta obra, eso vai facer que os 26.000 habitantes que viven nos concellos que nos rodean volvan a vir a Cambados a mercar, volvan a dinamizar Cambados e volvan a facer uso da hostelería, a consumir en Cambados e a reactivar o comercio, que nestes momentos, tristemente, está a pechar. Creemos que son medidas que se deben adoptar con a maior celeridade. Non podemos deixar, porque efectivamente, como dicíamos, non se dinamiza o turismo, non se está facendo a promoción que se debe para achegar xente a Cambados. Pois imos co Partido Socialista. Por empezar polo final, o do turismo realmente creo que non coñece os datos, porque están publicados pola Mancomunidade, batimos todos os récords de visitantes. Acadamos nos 4 meses de xuño a outubro
800.000 visitantes a Cambados. 800.000 visitantes, nunca. Lembrolles que de turismo podemos falar no segundo Por eso, bloque, imos falar, se queren falar de infraestructuras. Como saiu a colación, non, falando de infraestructuras, para quen di que non hai un plan, pois sí que temos un plan. Mire, empezamos rehabilitando as principais plazas do pobo, a Plaza de San Gregorio, que era unha plaza que estaba con aspecto moi feo, antigo, que non encaixaba co sitio onde está, que é en pleno casco histórico, a Praza da Xuventude, que nós consideramos que as plazas son lugares de reunión, de encontro, de fomento da vida social, de fomento do comercio. Estamos agora ca reforma da Praza de Feciñáns e a volta do verán facemos a reforma da Praza de Rodas. Renovamos beirarrúas de zonas comerciales e de zonas moi transitadas, a da Rúa Nova, que pode ter algún defecto, claro que pode telo, pero está infinitamente mellor que do que estaba, porque hai que ver como estaba, a Rúa Nova, terá que rematar na Rúa Mariña, hai porque que ver deixades todas como está cun tramo sin acabar. a Rúa Nova. A Rúa Sevilla un tramo sin acabar, A Rúa Rúa Sevilla- Nova un tramo sin acabar. A Rúa Sevilla ten un tramo sen acabar porque entraba no casco histórico. Non? Pero eso xa sabías cando empezabas a facelo, non? Sabías. Sí, pero cando se fixo o proxecto non. Que non o fixen eu, por certo, pero bueno. Rematouse as beiradúas da Ribeira de Feciñáns, que tamén era unha zona moi transitada, moi visitada, quizás das máis paseadas de Cambados por toda a fachada litoral, que necesitaba unha reforma urxente. Humanizamos rúas do casco histórico, a Rúa Ourense, a Rúa Pontevedra, Manuel Murguía, Rúa Sevilla, que mencionabas antes, e agora acabamos de presentar un proxecto ao PON 2030, un proxecto de 970.000 euros para terminar de reformar as rúas do casco histórico, con unha diferenza sobre como se facían antes as cousas, que todos os proxectos agora levan tamén as redes de servicios que tiñan que levar, non é superficial. A ver, falaba antes a candidata do Partido Popular da Praza de Abastos. A Praza de Abastos é unha prioridade para nós, pero ocurre que desde o momento que se produce o cambio político en Cambados, ese plan especial de portos queda paralizado e non solamente se bloquea a Praza de Abastos, sino unha instalación tan positiva para Cambados, tan necesaria como Salón Peña, é bloqueado e non se nos deixa utilizar. E eu pregúntome, onde estaba o Partido Popular de Cambados cando se estaba atacando ao pobo de Cambados, que, por exemplo, no Salón Peñas invirtou 1 millón de euros dos cartos dos cambadeses, e non o podíamos utilizar? Eso ocurre simplemente porque perderon as eleccións do 2015 e, igual que bloquearon o plan especial, pois deixaron de que pudéramos utilizar unha instalación tan importante como Salón Peña. O que non hai vontade política moitas veces non hai para vontade política por parte da Xunta, e dende logo non hai apoio por parte do Partido Popular de Cambados á súa propia vila e aos seus propios cidadáns. Aí é cando hai que demostrar que realmente non se depende do seu partido, senón que hai que defender os cambadeses. O que hai que facer é sentarse coas administracións e falar para que poida funcionar, porque Portos deixou moitos cartos, 200.000 euros para arranxar os vestiarios, fixo a 200.000 euros é casi o que recauda anualmente en Cambados. Xa coñecemos as infraestructuras que fai o Partido Popular, como a ponte de Pontarnelas, que aos poucos anos se ven abaixo, e veciños de Cambados, de Vilariño ou de Ubiña, que circulan por aí todos os días, centos deles, pois de repente non poden pasar. Coñecemos moi ben como gasta o Partido Popular as obras e as consecuencias que ten. Sabe cantas veces me reunín eu personalmente, perdona Tino que te interrumpa, e outro concelleiro do goberno, Suso Charlín, coa presidenta de Portos? O sea, que non pode dicir que non nos sentemos a negociar un montón. E cantas veces se requiriu documentación por parte de Portos e non se atendeu por parte do Concello de Cambados? Canto se dilataron esas tramitacións dos procedimentos administrativos? Quedan 30 segundos a Somos Cambados. Si se me permite, teño turno de palabra. Bueno, ademais de creer, digamos, nun Cambados sostible, humanizado, con rúas e plazas para as persoas e non para os vehículos, tamén entendemos que é necesario abrir estacionamentos. Xa fixemos na Rúa Nova, que é todo un éxito, vale, e seguiremos facendo. Queremos acondicionar outro no Campo Verde tamén. E tamén hai un proxecto antigo que queremos recuperar na zona de Merced, por eso está esa praza levantada e é tan amplia a entrada para o parking, donde queremos que se pode facer un parque subterráneo. Unha cousa compatible ca outra e nós atendémonos pola lógica e polo razoable. Vénega. Me gustaría saber se o PP de Cambados é o mismo que o PP de Galiza, porque esta mesma semana se levou unha iniciativa ao Parlamento, unha iniciativa popular, para a mellora da sanidade pública, esa que ti votaches en Cambados a favor e ibas a defender os veciños de Cambados por riba das siglas, pero resulta que na Xunta, o goberno da Xunta, que ten unhas siglas, que é Partido Popular, votou en contra. E con Portos pasa exactamente o mesmo. Portos simplemente é un ente que ven a Cambados a recaudar diñeiro e non invirte nada. Perdón, Portos invirteu moitos cartos en Cambados, o que hai que sentarse coas administracións. E entre Portos e o Concello fixeron que
por andar á gresca, perdemos unha das señas de identidade, como era o palmeiral, como eran os xardíns da calzada. Simplemente por tozudez, entre uns e outros. E ao final perdeu o pobo. Nos temos claro que onde queremos actuar, e o primeiro que queremos actuar é no que dixen antes, en ter un plan de acción sobre as instalacións que ten actualmente o Concello. É dicir, non podemos seguir co deterioro que teñen as nosas instalacións, dende os colexios, os pabellóns, os campos de fútbol. É dicir, temos que ser conscientes de onde hai que gastar o diñeiro, onde hai que invertir, e ao mesmo tempo hai que poñer prioridade en salvar esa distancia entre parroquias e centro. Non existe, Cambados é pequeniño, non pode existir. Entón, a limpieza, os sitios de ocio de calidade, todo eso teñen que chegar ás parroquias tamén, e teñen que chegar dunha forma constante e xa, e ben feitos. E despois, no centro, nós nunca estuvemos a favor de eliminar o palmeiral, pero ahora creemos que é o momento de facer unha gran plaza pública con un bo parking soterrado aí debaixo. Ese é o sitio para facelo e non inventón. De Cambados pode. Decía antes que Cambados é un pobo mariñeiro. En novembro do ano 2021 adoptamos unha resolución plenaria para instalar, ampliar o saneamento en Couto da Baixo, en Castrelo, en Fornos, en Vilariño, a ampliación do saneamento en Covas de Lobos. Novembro do ano 2021, estamos en maio do 2023 e non sabemos nada de nada. En maio tamén do ano pasado, do ano 2022, aprobouse por unanimidade de todo o pleno a humanización da avenida de Vila García pola PO 549 ata o fin do termo municipal na parroquia de Corbillón, e tamén dende 4 camiños, a avenida Galicia e a avenida Castrelo pola PO 550 ata o Hotel Cruceiro. Hai tramos que son de competencia autonómica, hai tramos que son de competencia municipal, pero é unha obra, creo que para min, e para o Pleno, que votou por unanimidade a favor desa moción, esencial, dende o punto de vista medioambiental. Hai moitísimos tramos onde non hai separativa de pluviais e fecais, e cando chove moito que pasa que se satura a estación depuradora de Tragobe, pero tamén é unha obra moi importante dende o punto de vista da accesibilidade. As beirarrúas que están na avenida Vila García, pois non se pode pasar cun carrito, temos postes de luz no medio da beirarrúa, e a verdade é que, bueno, é difícil transitar por aí. E despois, mire, no ano 2021 tamén se aprobou unha moción en setembro do 2021 porque o polígono industrial do Salnés, pois durante varios días as empresas non puderon traballar porque non había abastecemento de auga. Nos presentamos unha moción para que se mellorara, para que se reforzara esa rede de abastecemento. Se hai que instalar unha tubería maiores ou se hai que ampliar a capacidade dos depósitos, haberá que facelo. En aquel entonces decíades que era unha inversión de 250.000 euros e que era moi importante, pero eu entendo que esas son as inversións que demandan os veciños. Son as inversións en infraestructuras básicas. E despois, Dani, un momentiño, a prolongación da Rúa Pacheca, que no 2017 conseguimos a aprobación do estudio de impacto ambiental pola Xunta de Galicia, estamos no 2023 e non se avanzou absolutamente nada. No 2019... De contado seguimos escoitando a José Ramón Abal porque temos que introducir tamén máis cuestións. Xa están a falar vostedes aquí a cuestión do mantemento que vimos arrastrando xa ao longo das últimas quendas de palabra, tamén a atención ao rural, as parroquias que teñen tamén moito protagonismo no Concello de Cambados. De novo, a quenda de Sabela Fole. As parroquias están totalmente abandonadas, non se fan os desbroces. Probadelo é que as fotografías que continuamente se está a gobernar a golpe de Facebook. Pois unha fotografía e nese mismo intre e cando se arranxa, se manda a alguén a cortar, como podemos ver, pois en casi todas as parroquias de Cambados. É o estado lamentable no que se atopan as casas de cultura, a de Vilariño, a de Corbillón, a de Castrelo, todas elas, é que en 8 anos, cando o goberno do Partido Popular perdeu as eleccións, unha das primeiras cousas coa que nós saímos en prensa foi o estado no que se atopaba a cuberta da Casa da Cultura de Vilariño, e nada se fixo. Esa cuberta, agora din, porque todo se vai a facer co Plan Concellos, esa cuberta estaba chovendo dentro, como en Corbillón, co cal queremos que a atención... Agora, canto tempo despois? Tivo que chover dentro da propia Casa da Cultura. Fixemos o proxecto e solicitamos a axuda á Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia non a considerou prioritaria. Que, por certo, recordo que o BNG nos dixo que perdéramos esa subvención, non os coitei nunca rectificar eso, pero demostreilles que non a perdéramos, que simplemente non nos la concederan por falta de fondos. Vostede me dixo nunha reunión que tiña o financiamento pasado. Vostede me dixo nunha reunión
que tiña o financiamento, que teñemos solicitado o que financiamento. tiñes o financiamento. En calquera caso, ahora está xa adxudicada. O que temos un Continuamos con Sabela. O que temos un claro problema a hora de atraer subvencións e axudas para Cambados. Ou se están tramitando mal ou algo está fallando. Porque non pode ser que levemos perdidos máis de 2 millóns de euros. Que non fomos o único, 4 concellos quedamos fora do REACPON. Non se traen inversións para Cambados. Con eses cartos estánse facendo pabellóns, estánse facendo centros de salud noutros concellos da provincia de Pontevedra. O rural está abandonado, as infraestructuras do rural están abandonadas e non se ceden os espacios públicos para poder efectivamente, en moitos casos, que as propias asociacións poidan arregladas con subvencións e axudas que chegan, sí, señor, da Xunta de Galicia, como fixo o Batuqueiro en Milariño. Outra falsedade máis. O Batuqueiro fixemos a cesión para que pudera ter esa axuda. Que non se quería facer esa cesión, que se tuveron que traer ali papéis de outros concellos que sí se estaban facendo esas Totalmente cesións, porque non esa se cesión permitía a fíxose cesión en plazo do local. para que puderan facer eso, que realmente dende que fai que utilizan ese local en tempos de Partido Popular, entendo que deberían ter feita a cesión no seu momento. Pero todas bueno, as reformas que se fixeron nese local de Vilariño foran gracias ás subvencións da Xunta de Galicia. Acaba de dicir que o Concello de Cambados perdeu, o Concello de Cambados non perdeu ni unha sola subvención concedida, nin a primeira. Por tanto, o que vostede di é falso. O Concello de Cambados tramita moitas... Que vostedes xa nin fan as achegas necesarias para poder atraer esa inversión a Cambados, porque temos superávit, pero despois hai que facer as achegas necesarias para as inversións en medio ambiente que nos teñen concedido, en deporte que nos teñen concedido, en servicios sociais que nos teñen concedidas, en igualdade que nos teñen concedidas, en eficiencias enerxéticas que nos teñen concedidas, en obras. Pregunto, onde está o REACPON que tan necesario como plan concellos? Pregunto, onde está o PIRE? Pregunto, a propia axuda para a festa da Vieira, 3.000 euros, que tamén se perden, e que non traemos ninguna achega para facer nada. Tornemos notas de outra cosa que falamos simultaneamente, non vai perder segundos. Simultaneamente non é fácil. Non vai perder segundos o candidato do Partido Socialista, devolvemos a palabra. As subvencións de PIREP hubo case 1000 solicitudes en toda España. Concedéronse alrededor de 200, porque os fondos non dan para todos. Pero que nos pasou a nós, pasou a outros 800 concellos. É dicir, non quere decir que non a tramitáramos, que estuvera mal tramitada, que houbera un erro de tramitación. Quere decir que hai unhas cuestións de prioridade. 800.000 euros, por que non se pediu? O REACPON non houve concellos que non o solicitaron e houve outros concellos que o solicitaron e non o concederon. ¿Verdad? 8 quedaron fora. Bueno, pues mire. 8 quedaron fora. E como esos moitos outros. 43. Vamos a deixar que remate, que lle quedan 20 segundos. Solicitamos subvencións que non nos conceden teñen criterios de prioridade, por exemplo, de medio ambiente, o Fondo de Compensación Ambiental, porque o que puntúa é ter eólicos. Cambados non ten eólicos. É culpa nosa que Cambados non teña eólicos. Pero ben, desmentido das subvencións, se me permites, falamos do casco histórico e non falamos do rural, das inversións que fixemos no rural. Brevemente. Fixemos pavimentacións no rural, unha media de 150.000 euros anuais en pavimentacións no rural, con fondo ao Plan Concellos e con cargo a subvencións de Agader, que nos conceden subvencións moi ao seu pesar. Fixemos subvencións de alumeado público, tramitación de renovación de alumeado público e ampliación das redes de alumeado público. Temos que continuar con Tino Cordal. Vale, a ver, falábase antes de subvencións e, bueno, como se mencionou o polígono industrial, aquí teño unha foto de como estaba o polígono industrial na época do PP e como está agora que gobernamos somos Cambados. Acadouse máis de 1 millón de euros de subvencións para dotar este polígono de todos os servicios necesarios. Non había nin gas natural, as cámaras non funcionaban, dotamos de aparcamentos, dotamos de fibra óptica e iso conseguiu que, de ter un polígono case baleiro, ora teñamos un polígono case cheo. Esta é a realidade da actuación de goberno cando se di que non se consigue nada. Temos propostas necesarias, sabemos o problema da vivenda, vale, pois entendemos que en Cambados hai vivenda que está sen rematar, hai moitos edificios que están sen rematar, moitos deles en más da Sareb, e o que propoñemos é que esas vivendas da Sareb se poñan para vivendas sociais, para a disposición dos veciños e que ao menos unha delas sexa unha vivenda tutelada. Ademais, tamén entendemos que hai que condicionar e mellorar instalacións tamén no Parque da Seca, en Corbillón, creemos que se pode facer instalacións deportivas, e igual que se vai facer no Pombal, onde xa está proxectado o skate park. Nós somos ambiciosos nese sentido, traballamos arreo e imos a seguir facendo durante os próximos 4 anos. Imos co Bénega. É difícil, escoitándovos, a vosa visión
xuntala ca dos veciños cando nos estamos reunindo ahora polas parroquias. É dicir, a maioría dos veciños din de Ceciñáns hacia Corbillón non existimos. De Catro Camiños hacia Castrelo non existimos. Vas a Vilariño dincho mismo, vas a Ouviña dincho mismo. Porque quizás que van a súa reunión son os militantes do BNG, non? No, porque as que vou eu non me din eso. Bueno, ten sorte. Entendo que... Ten sorte. Creo que hai algunhas... tampouco me din eso. Creo que hai algunhas que non lle van tampouco, xente, verdad? Entón, como a todos, os pasa como a todos. Non sei se con eso me quere vender algunha moto ou me quere decir algo raro ou que non son quen de xuntar a xente. Non sei, pretendo, non sei. Aproveito o tempo que lle queda para falar das cuestións que non pretendía insinuar nada que non son interesante, digo que o que quero decir é que haberá xente de todas as opinións e que no rural estamos facendo moitos. Bueno, pois eu que te quero decir é que é moi difícil casar a vosa opinión ca dos veciños, en xeral, con todos. E é así. E non podes decir, firmamos un acordo de presupostos con vos, que non cumprichedes nada. Na seca, se a Policía Local fai un informe, o arquitecto municipal, desas dúas pontes, non teríades que pechar o paseo da seca? Das dúas pontes de madeira. E se leva dicindo, vamos a arreglar este ano, e po ano, e po outro. Non invertides. Está en Castrelo, en Castrelo... Pero as pontes da seca están se reparando. Unha xa está reparada. Unha. Está feita inteira. Unha. Está a mellor. A escola de emprego, a escola de Obradoiro. Vai camiño pero nunca vai, nunca chega. A senda litoral tampouco. A senda litoral formación, non traballan o mesmo ritmo que unha. A senda litoral do UMIA tampouco. Non traballan o mesmo ritmo que unha empresa. Pero o problema é que é necesario. Entón, ao mellor, a escola de oficios non é xusto o cauce ha caído para arreglar eso, porque necesita un arranxo distinto. Non invertichedes nas parroquias realmente. Falas de metros de asfaltado normal, terás que manter o asfaltado, solo faltaría tamén que non lle asfaltarades. Basicamente é asfaltar e puntos de luz. Pechamos bloque con temos que superar esa situación. Moitos desos asfaltados a instancias de Cambados Pode, de mocións que presentamos no pleno. Agradecerlle tamén a Samuel a ver se se pode solucionar o camiño de asfaltado no Couto de Arriba, que hai un veciño que non pode acceder co seu trator a sulfatar e que ten que deixar o trator no camiño e tirar a mangueira. Eu, tomando o fío de Tino Cordal que dicía da Saré, vivenda social, Tino, usted sabe que un veciño para facer unha ampliación da súa casa, unha reforma da súa casa, hai veciños que son citados en cafeterías polo arquitecto municipal. Hai incluso veciños que para conseguir unha cita co arquitecto municipal teñen que ir ás cafeterías a Pontevedra onde vai ese arquitecto. Isto debatimos en marzo do ano 2023, hubo unha resolución plenaria onde nós o que dicimos é que no Departamento de Urbanismo hai que adoptar unha serie de medidas urxentes. Hai que reactivar o urbanismo en Cambados, iso debe ser unha prioridade para calquera dos 5 candidatos que estamos aquí, porque hoxe en día construir unha vivenda, facer unha ampliación, unha reforma é misión imposible. Temos unha fuga de veciños enorme aos concellos colindantes de Ribadumia e Vilanova. En Cambados unha licencia tarda meses, incluso a veces anos. Mira, hai un caso, Tino, perdona, hai casos dun chaval que comprou unha casa ali ao lado do Mercadona que para, un proxecto de realización dun retranqueo dun muro, 4 anos, tuvo que esperar 4 anos. Pero mire, as obras, a execución das obras, se nos vamos ao saneamento de Covas do Lobos, 5 accidentes de tráfico, unha desgracia humana de milagre, algúns asfaltados moi deficientes porque non se supervisan as obras cando se executen hai que estar a pé de obra, os concelleiros, os técnicos. Hai unha piscina ao lado do Mercadona que o levan reclamando derivado dunha obra que executou vostede. Non, executou na vostede do ano 2020, xa non se acorda vostede do ano 2020, era un proxecto da miña época e vostede executou no ano 2020 e deixou ali unha piscina, pero que non sabemos porque deixou ese tramo no medio sin pavimentar. Se formou ali unha piscina. Presentamos unha moción no ano 2022 e vostede non quería discutir esa moción, decía que xa tiña solucionada. Estamos en maio e os veciños para entrar na súa casa. Señora Val, ata aquí esta parte do debate. Imos facer, señora Val, agarda un momentiño, señor Lago, agarda un momentiño, porque de contado imos falar de economía aquí neste Contrastes Cambados, pero vai ser logo da publicidade. Seguimos no Contrastes Cambados nesta primeira noite da campaña electoral. Agora falamos de economía. O primeiro, voulles pedir aos candidatos un balance da xestión económica e comezamos polo actual alcalde, por Samuel Lago, cando queira. Grazas, Dani. Ben, pois no tocante a economía, facenda, emprego, eu creo que podemos presumir de resultados. Estamos falando de que se reduceu a débeda a cero, unha reducción de 400.000 euros anuais, de 3,7 millóns que había fai 8 anos, a cero que vai quedar neste 2023, son 400.000 euros anuais que podemos ir destinando a moitos outros investimentos e accións a partir de agora. Temos os mellores datos de emprego da comarca,
os mellores datos de emprego da comarca, sendo o municipio no que máis descendeu o paro nos últimos meses, en parte debido, como dicía Tino Cordal, aos grandes investimentos que levamos feito no polígono industrial, a razón de uns 120.000 euros anuais, con unha subvención, señora Fole, que non queremos subvencións, pois unha subvención da Xunta de Galicia, na cal nós temos que aportar unha parte, axudas directas, a promoción económica, colaboración en feiras, en eventos, mellora de espazos públicos, todo eso contribuye a que a economía do pobo sea bollante, a economía do pobo este en bo funcionamento. Evidentemente non a todo o mundo lle vai ben o seu negocio, pero nós estamos poñendo todos os medios a disposición e está funcionando. Cando falamos de turismo, por exemplo, podemos dicir que agora que temos datos fiables, que somos o terceiro concello da comarca, por encima de Vilagarcía, por encima da Illa da Arousa, só superados por Sanxenxo e o Grove, en número de visitantes, que, como dicía, acadaron, nos datos que temos de xuño a outubro, superaron os 800.000 entre visitantes e turistas. Bueno, pues de contado, seguimos falando de turismo dentro de 2 minutiños, agora seguimos facendo ese balance da xestión económica municipal con Tino Cordal. Bueno, no caso de Economía e Facenda, eu creo que hai que agradecer o traballo feito polo noso compañeiro, Susur Charlín, porque pasamos de 3,7 millóns de débeda cando chegamos ao goberno no seu momento no 2015 a, como ben dixo agora Samuel Lago, eliminala, non? Só hai 5 concellos en toda a provincia de Pontevedra de máis de 10.000 habitantes nestas condicións e só 15 en toda Galicia nas condicións que tene Cambados. Ter agora eses 400.000 euros a maiores todos os anos vai nos permitir, pois obviamente, destinalos para novas obras e novos servicios. Pero ademais fixémolo tamén reducindo impostos. Cambados é o concello que menos IBI se paga de toda a comarca, só 161 euros de media, comparado, por exemplo, con Meis, que é o segundo, con 2,40, ou con Vilanova, con 2,65. Ademais, como tamén xa se dixo aquí, o paro, pasamos de ter máis de 1.400 desempregados no 2015 a reducir esa cifra en máis de 700 persoas, das cales 400 se crearon neste último mandato, gracias tamén ás inversións, como se dixo antes, no polígono industrial. Un polígono que antes non estaba suficientemente asfaltado, non tiña beirarrúas, non tiña gas natural, tras 9 anos en conceder a licencia cando estaba o Partido Popular, e agora ten de todo, ademais ten fibra óptica, o cal permite que se instalen novas empresas e podamos presumir de polígono algo que, dende logo, non poden facer outros concellos. Venga. Bueno, collendo o fío do seu compañeiro, Xurxo Charlín, que, bueno, escribeu no periódico algo de concellos perita e deudas e todas estas cousas, non? E comparaba un pouco a situación dun concello co dunha familia, non? Cando ten deuda, entón, que era o mismo que había que pagala. Bueno, pero unha familia tamén ten que comer. De nada vale a xestión nunha familia de pagas a deuda se non comes, porque morres. De nada vale a deuda se nunha familia, se pagas a deuda e non cambias os zapatos, porque vas a acabar jodendo os pés, estropeando os pés. Entón, de nada vale nun concello acabar a deuda, que si é certo, que era un préstamo que había que pagar, non sei se con eso que queren dicir é que non iban a pagar o préstamo. Pero o problema é que onde está a deuda en Cambados? A deuda en Cambados está que no pabellón do Pombal chove. A deuda en Cambados está que hai que cambiar a cuberta do campo de fútbol, ou que o campo de fútbol o teñen que pintar os pais da base. A deuda está en que Santomé ten as rúas desfeitas. A deuda está en que o campo número 2 do Pombal non vale. Entón, deuda, sí, está noutro sitio, porque alguén terá que arreglar eso, digo eu, non vamos a quedar sin infraestructuras. Entón, estamos endeudados, non temos capacidade de endeudarnos por haber heredado esa deuda. Sí, pero volvolle ao orixen do miña tal, a deuda hai que pagala. Claro. Pero hai que seguir vivindo. Pero agora que pagamos a deuda... Si agora que pagamos canto costan arreglar esas cousas? Non é así como vostede Oye, di. 400.000 euros anuais dan para moito. Dan para moito, sí. Dan para moito. Si non tiveramos dependencia desa débeda, eses 400.000 euros anuais daban para o céspede do Pombal, que son sobre 150.000. Non, porque leva prometendo este 500.000 euros que fan falta para o Pombal, leva prometendo 3 anos, a subvención non chegou. E dicíndolle que xa iban a arreglar que tiñan a subvención tamén. Eso tamén lle dixo aos clubs, non mo dixo a min. Eu nunca dixen que tiñan unha subvención sin tela. E vostede é mellor que non diga que lle dixeron cousas, porque se non llas dixeron,
ou os tacha eles de mentirosos, vostede di que eu lle dixen aos clubes. Eu digo sí. Ben, e mo dixo a min tamén, non pode afirmar eso, non pode afirmar eso. Cando fomos a negociar os presupostos este ano, que era unha das cousas que levamos nos, o aumento nesas partidas, e dixo vostede que tiña temos a subvención solicitada. Todo calla José Ramón Abad. Entón non diga que non. Subvención solicitada. Non, tiña o financiamento. José Ramón Como Abad. vai ter financiamento? Si ben, en materia económica, nesta legislatura, pois temos que ser moi prudentes, non? A presión fiscal en Cambados non é a máis baixa da comarca, como dice Tino Cordado. É certo que temos un IBI que non é dos máis altos, que é un IBI bastante moderado, pero gracias... O máis baixo, 161 euros de media. Gracias precisamente a Cambados Pode, que en aquel pacto de goberno éramos o único partido que queríamos baixar o IBI, se baixou do 0,60 ao 0,46 porque nos impuxemos esa condición, senón non habería un pacto de goberno no ano 2015. Despois, claro, decir que a presión fiscal é baixa, acabamos de aprobar no mes de xaneiro unha reforma fiscal, a taxa de recollida do lixo, da taxa de recollida do lixo para os talleres mecánicos e os lavados en grase. Tino Cordal, mira, aquí en Cambados un taller paga 6 veces máis que en Ribadumia, paga 3 veces máis que no Grove, paga o doble que en Vilagarcía. Unha carnicería paga o doble que en Meaño e aí vos votachedes por unanimidade, recoñecechedes que era unha tasa abusiva que se estaba cargando aos talleres mecánicos e o resto de sectores empresariais. Votamos todos a favor. De que ano esa tasa? E despois en Samuel, sí, ahora vou contigo, mira, 2014. Samuel, xa te digo ahora un minuto, mira, respecto ao sector do viño, pois eu creo que houve unha fantástica noticia no ano 2021 que se ampliaron os cupos do Uva Albariña, foi o pleno do Consello do Rías Baixas. E no 2019 presentamos unha moción. Fomos o único partido que apoiou aos viticultores, o único partido que votou a favor para que se ampliara ese cupo. Quedamos estupefactos. Había algún partido dos que estades aquí que dicíades que as uvas eran mellor que quedaran colgadas nas parras. E, bueno, eu creo que no 2021 o impacto que tivo na comarca do Salnés, o impacto a maiores, foi rondando 6 millóns de euros. E iso foi unha fantástica noticia. Tivemos que ir a Vilanova, a Ribadumia e a Meaño para que aí sí que se aprobou. Aí o Partido Socialista e o Partido Popular desos concellos sí que votaron a favor e en Cambados xa estiveron. Pois imos co Partido Popular. Sí, miren, antes pagábase a débeda e aparte seguíanse facendo infraestructuras e seguíanse traballando por Cambados, porque co goberno do Partido Popular nunca se deixou de pagar a débeda, pero fomos quen de seguir traendo infraestructuras, porque todo o que temos en Cambados é gracias ao goberno do Partido Popular, mal que lles pese a vostedes, porque falan e din e as inversións do Partido Popular e da Xunta de Galicia son fundamentais. Miren, tennos que vir a Xunta de Galicia a salvar os trastos co tema da depuradora de augas que temos en Tragove, 4,7 billóns de euros. Fai inversións na fábrica de Xeo 600.000 euros, na loxa de Tragove 1,6 millóns de euros. E no polígono Sete Pías invertíronse, se concederon para a mellora de dotación de novas infraestructuras 192.000 euros. Faime moita gracia que se diga que está dotado de fibra óptica. Dígame vostede por que lado, porque hai un lado do polígono que carece de esa fibra óptica. E despois, as cámaras das que vostede presume ainda se puxeron en funcionamento outro día porque estaban paradas e levaban un moitísimo tempo paradas e eso xerou problemas de seguridade cidadá. E os empresarios do polígono estaban demandando que se intensificase a seguridade cidadana no polígono de Cambados. Despois, incluso, se fixeron moitas axudas directas ás empresas por parte do IGAPE, por parte de Medio Rural, e eso quere dicir que para a Xunta é fundamental o Concello de Cambados. Non as fixeron partidos, nin goberno. Candidata a presidencia da Xunta. Esas son líneas. Candidata a alcaldía. Son líneas de subvención. Non, disculpen, porque... Son líneas de subvención. Alégrame que sacara o tema da depuradora de Tragove. O tema da depuradora de Tragove... Xa tempo, agora lle dou a palabra, vou introducir, por iso de seguir avanzando, vou introducir máis temas, porque xa estaban a falar os candidatos de apoios a distintos sectores da economía local, sectores productivos importantes para a economía do Concello de Cambados, como pode ser, por exemplo, a cuestión do polígono industrial ou a cuestión de actividade relacionada co sector do mar, por exemplo, toda esa polémica que xurdiu no seu día en torno ás depuradoras de Tragove. Falamos, polo tanto, dese tipo de sectores e de medidas que queiran impulsar os candidatos dende a Alcaldía de Cambados para favorecer o impulso e o desenvolvemento económico da localidade. Agora sí, ten vostede minuto e medio. Sector importantísimo ese, por empezar por alusións o do sector das depuradoras da acuicultura na nosa vila. Ese sector ten un problema de mal funcionamento da depuradora de Tragove. Ese problema de mal funcionamento
que parece que está insinuando que o temos que salvar nós, que ven a Xunta a salvarnos os trastos. Non, oye, perdona, a Xunta é a que ten a responsabilidade do mantemento, funcionamento, ampliación desa depuradora, non o Concello de Cambados, nin o de Vilanova. En calquera caso, o problema de funcionamento que ten esa depuradora é polo exceso de caudal de auga pluvial que chega a él. En Cambados, así como en outros municipios, temos un convenio firmado con Aguas de Galicia, que xa está adxudicado e a punto de contratarse, ou contratado, perdón, xa está contratado, por valor de 1,7 millóns de euros que Cambados destinou a eliminar a depuradora do Facho e facer redes separativas en distintas rúas, principalmente en aquelas que teñen maior avenida de auga, para que a depuradora só vai a auga fecal e non a augas pluviais. Millóns de litros que farían desbordar a depuradora. Pola contra, outro municipio que verte na nosa depuradora, en lugar de facer o mesmo, o que fai é mellorar o bombeo para mandarnos máis augas pluviais á depuradora de Tragove, para que a depuradora de Tragove siga sin funcionar ben. E o problema non é ese é un problema, pero o que máis me chama a atención é que vostede se puxo do lado desa persoa que pretendía mandarnos máis millóns de litros de auga á depuradora de Cambados, en lugar de poñerse do lado do sector das depuradoras, do lado do sector acuícola, que viven deso, e que están sufrindo uns problemas gravísimos polo mal funcionamento da depuradora. Seguimos falando de sectores productivos. A ver, este Concello, con Somos Cambados, apoia e defende a todos os sectores productivos cambadés. Hubo axudas para os autónomos, hubo axudas para o comercio e hostelería despois da pandemia. Tamén apoiamos e defendemos a todo o sector do mar, obviamente as depuradoras, as mariscadoras, tamén os misilloeiros, e agora mesmo tamén os rañeiros que están pasando por unha situación difícil, porque senón non se elaboraron plans de explotación a dereito, e agora non hai marisco nin nos lombos nin no buído. Nos apoiamos a todo o sector, tamén o sector do viño, e temos claro que o Consello regulador ten que estar ubicado en Cambados. Dentro de 5 anos caduca o convenio con Pontevedra e creo que todos os partidos da Corporación Municipal debemos comprometernos para loitar xuntos para que o Consello Regulador se instale onde debe estar, que é en Cambados. Nós creemos e defendemos todos os sectores productivos, creemos tamén que Cambados ten moito potencial como referente cultural, como referente patrimonial, e así todos os eventos que estamos a realizar están a ser un éxito. Tamén confiamos no turismo de congresos, que iniciamos no mandato pasado, quedou parado neste mandato coa pandemia, pero que estamos seguros que ten moitísimo potencial e temos que desenvolvelo nos vindeiros 4 anos. Imos con Liso González. Olvidouselle un segundo problema que ten o complexo Marindustria, que é a Dirección Xeral de Costas en Madrid. Non se olvide dese. Acerca do que estamos falando aquí, do apoio aos... Me posicionei claramente en contra da Dirección Xeral de Costas, do criterio é a favor do sector. É que conste tamén que a única persona que foi ali, que me conste non foi ninguén do BNG, que me conste non foi ninguén do Partido Popular, sino que fun eu ali e plantexei o problema e tratei de buscar solucións. Por lo tanto, non me lavo as mans, non me desentendo do asunto. Eu antepoño moi claramente os intereses dos meus veciños e veciñas sobre os dun partido, non como fan outros. Eso mismo tamén o di Isabel, pero non o fai. E usted tampouco, no fondo, porque sabe que o BNG, cando goberna en Cambados, peso mismo en Cambados, en Santiago, en Madrid e en Bruselas, porque ten analizada a situación social e económica deste país e sabe o que lle fai falta a este país. Entón non anda a xogar con nada. Entón, claro, decir que unha depuradora de mariscos pode estar nun polígono industrial, onde se verte esa auga salgada? Que leva esa auga salgada hasta ali? E iso fai non unha ministra de Transición Ecolóxica, o que dita eso. Onde está a ecoloxía nese aspecto? O criterio que eu defendín totalmente. Foron ali, yo explicaron, e non hai maneira de revertir eso, ademais, con unha autorización, incluso para, no caso do cambio do emisario de que vende Vilanova, afirmativo dende a Dirección Xeral das mesmas costas de Pontevedra. Pero que o problema non é o emisario, o problema é a auga que mandan. O emisario hai que cambiarlo, ainda que manden outra auga, hai que cambiarlo. O emisario tuvo unha avería nos últimos 5 anos. Por favor. Datos da empresa que o gestiona. Sí, vale, por favor. Bueno, ten vostede outros datos? Entón, nos apoiamos os sectores productivos, sí. Para empezar, hai que seguir traballando no saneamento para a mellora dos nosos bancos marisqueiros. Temos bancos marisqueiros en Cambados que son zona C a día de hoxe e non pode ser que sigan sendo así cando hai vertidos continuos e constantes no casco urbano. Sobre o comercio local, o comercio local non se promociona sino con concertos os domingos, que é cando están pechados. Pero si con axudas a comerciantes. Habrá que buscar... Preguntaña a zona centro si non están satisfeitos con eles.
habrá que buscar outro tipo de promoción. Éramos un referente na comarca a hora de facer as compras a xente e perdemos comercio constante e continuo. Foron algo non funcionou, constantes, compras, campañas organizadas constantemente. E constame que están satisfeitos. Na seguinte volta falaremos, seguiremos falando da hostelería, tamén do comercio, pero agora seguimos con eses sectores productivos. Falaban das cuestións relacionadas coas depuradoras, por exemplo. Cambados pode. Sí, hai que buscar unha solución a esa tubería, a tubería que vende Cambados a Vilanova, que a Dirección Xeral de Costas non autoriza. Samuel, nós te apoiamos cando vas ali, pero claro, o que estamos vendo que foches a Madrid no mes de outubro do ano pasado e basicamente o que vimos foi un selfie diante do Ministerio de Transición Ecolóxica. Non vimos avances ningún e nós che damos todo o apoio para que se solucione eso dunha vez por todas porque é tremendamente positivo para o sector má da industria, pero hai que facer presión, moita máis presión, e se hai que ir a Madrid todas as semanas, se vai a Madrid todas as semanas, hai un ave que en 4 horas nos poñemos ali. Pasa porque a esa depuradora cheguen menos litros de auga limpa. E despois, Samuel, respecto non é esa a solución. Da promoción do comercio, da promoción turística, pois éramos un referente no turístico a nivel nacional e internacional na legislatura pasada. Cambados foi cidade europea do viño no 2017, o ano seguinte no 2018 fomos o mellor municipio no turístico, e a festa do Albariño pois convirteuse nunha festa de interese turístico internacional. De todo aquel legado, de toda aquela herencia, pois prácticamente non queda nada. Nesta legislatura o portal web de cambadosenaturismo.com pois ti non Cordales Samuel Lago, nin tan siquiera foches capaces de renovalo, non? E despois, todas aquelas actividades que se facían, pois nada. Me preguntaba, Santi, ti por esta cuestión, a entrevista que me habías feito no mes de marzo, e eu te dicía que non teño nada que criticar sobre ese tema, pero que non teño nada que criticar porque non se fixo prácticamente nada. E o mar, o viño e o turismo se poden promocionar perfectamente dentro da promoción enoturística. Aquí nadie fala da desestacionalización do turismo. Temos que intentar aproveitar o selo internacional da Festa do Albariño para atraer visitantes nos meses baixos, nos meses de novembro, decembro, xaneiro, febreiro e marzo, porque aí é cando o comercio, cando a hostelería o pasan peor. Nos meses de xullo e agosto vamos a ter moitísimos turistas. Por que? Porque somos un pobo precioso, un conxunto histórico-artístico maravilloso e dependendo da coyuntura económica a nivel nacional e internacional teremos máis ou menos visitantes, pero a desestacionalización ten que ser estratégica para todos os grupos que estamos aquí. Tempo, ainda nunha rolda máis para falar de turismo e ainda temos que escoitar a candidata do Partido Popular. Mire, eu defendo as depuradoras, eu defendo a viabilidade do sector marindustria, cosa que o seu goberno non fai en Madrid. Efectivamente, eu vou... Incluído o sector bateeiro. Cousa que o seu goberno non fai en Santiago. Eu píxeme en defensa do sector bateeiro e teñen o meu apoio e reunime moitas veces con el, non me remito a dicir que teño reunións como vostede en Madrid, eu tamén cometei este famoso selfie que vostede se sacou na miña entrevista, que é o hito máis importante de xestión que vostede fixo no tema da lei de costas. Mire, temos un problema coa tubería. A tubería que ven de Vilanova está... 9 alcaldes en Santiago e non sodes capaces de solventalo. Esa tubería tiña un informe favorable en costas de Pontevedra para poder sustituirse. E despois, curiosamente, chega a Madrid, porque Madrid, vostedes non teñen nin idea da nosa idiosincrasia, e resulta que xa non se pode cambiar esa tubería. Pregúntome cal foi a xestión que fixo o Concello de Cambados, porque parece ser que eu vou en contra das depuradoras. Non, disculpe, eu estuve en ali, mentre estaba vertendo o mar, unha tubería que está inservible. Vostede non estivo coas depuradoras, non, sempre estiven coas depuradoras. Non, efectivamente, porque senón vai o alcalde de Vilanova siga enviando a Cambados eu o que defendo que se sustitúa unha tubería. Para mandar máis millóns de litros. Non pretenda vostede tergiversar as cousas. Para que se sustitúe a tubería? Para mandar máis. Esa tubería está inservible. Non, é que non vale nin para mandar máis nin para mandar menos. Hai un informe favorable de costas de Pontevedra, un informe de costas de Pontevedra a favor de que se cambie esa tubería. Parece que vostede non quere recoñecer esa circunstancia. Das redes pluviais e enviar a Cambados só o que ten que enviar. Remata Pepe. O problema é que non funciona a depuradora polo exceso de deixamos que remate o PP. Que o recoñece Augas de Galicia, que non o inventei eu. Señor Lago, deixamos que remate o PP. Bueno, efectivamente, volvo a dicir que esa tubería hai que cambiala, porque nin pouco, nin moito, esa tubería está inservible. Eu preocúpome porque se faga esa sustitución que é moi importante para que non este vertendo no mar. E pregúntome cal foi a súa xestión. Bueno, e despois, en relación... Sí, pois... Fun a Augas de Galicia, enviei, non? E cal foi a conclusión? Pois o meu resultado foi moi similar ao que logrou vostede co artigo 13 do decreto de... Que documento firmou? Ata aquí, porque teño que seguir introducindo máis asuntos. Xa decía antes que íbamos falar de turismo, tamén podemos falar nesta
vindeira rolda, por exemplo, do apoio ao comercio e a hostelería local, tamén unha parte moi importante da actividade económica. Seguimos movendo as quendas de intervención, agora arranca Somos Cambados. A min, dende logo, decir que non se axudou o comercio e a hostelería local pareceme estar completamente fora da realidade. Igual que decir que os eventos que se fan en Cambados, como a Festa de Albariño, non foron un éxito. Os datos están aí, calquera que viva en Cambados pode velo. Estuvemos apoiando de maneira decidida o comercio e a hostelería dende o fin da pandemia, e podedes falar con eles e verdade. O sea, creemos e sabemos que están satisfeitos. En relación con todos os eventos, non solamente estamos falando de eventos do Brán, fixéronse eventos novos ao longo do todo o ano e recuperáronse, por exemplo, eventos como Nadal, no cal agora mesmo Cambados é un referente a nivel comarcal. Tamén o fixemos ben no Samaín, tamén o fixemos ben no Entroido, e fixemos unha nova festa como Cambados Histórica, impulsamos Albariño no Camiño, que foi outra festa que tivo un notable éxito. Fixemos numerosos eventos que foron realmente satisfactorios para a cidadanía e, sobre todo, para o comercio e a hostelería de Cambados. Moi ben, pois, Venega. Home, hai que saber o presuposto que ten o Concello de Cambados. Ten 9 millóns de presuposto, 9.703.684, 688,44. Por certo, non o levachedes a pleno, vaise prorrogar este ano. Entón, ese é o presuposto que ten. Se gastas 1 millón de euros en todo eso, o millón o resto non podes facer, tino. O millón o resto non se pode facer. E tamén que ser sincero. Pregúntalle a hostelería e o comercio todo o que ten de contrapartida, o que supón na inversión, o que se gasta en Cambados durante esos eventos. Por non ter instalacións ao dereito, pregúntalle aos veciños das parroquias por non ter limpieza ao dereito, pregúntalle a todos eles onde invertirían eles o diñeiro. E eu non digo que non haxa que invertir, o BNG non di que non haxa que invertir nese sector, ou que non haxa que invertir en festas, pero os cartos son limitados e son os que temos. Sabela, ti poste moitas veces facendo os atos de partido realmente, porque non fochedes a Santiago cos mixillueiros a levar os golpes, fixéchedelo en Vila Xoán, ali o ato, pero non fochedes co sector a Santiago, a enfrentarvos á Xunta, aí non fochedes, e a Xunta tal, e volvoche a repetir, esta semana ILP, por unha sanidade pública mellor, por unha atención primaria mellor, esa que votaches a favor dunha iniciativa que levamos nós... Non, esa que votaches ti en contra de que teñamos 3 médicos, o PSOE e o BNG votou en contra no Parlamento de Galicia dunha lei que permite que teñamos 3 facultativos no Centro de Saúde de Cambados. Esa é a vosa ideoloxía. Non dades solución, pero tampouco permitides que se podan cubrir... os trámites legais... Gracias, repito, os cales temos 3 médicos. Non temos 3 médicos. Temos 3 médicos. Temos EIVAs, e ainda por riba temos que, dende o Concello, facer obras maiores. Temos que facer obras maiores, por exemplo, nos colexios, cando son da Xunta de Galicia, e tamén as ten que facer o Concello. No Centro de Saúde tamén as ten que facer o Concello. Donde está o Partido Popular ese? Donde está a Xunta de Galiza? Comercio, hostalería e turismo con José Ramón Abal. Si me permitides, quería comentar a Festa do Albariño desta última edición, 10 días. E a verdade é que, bueno, a verdade é que asistimos estupefactos, 3-4 inauguracións, e na primeira inauguración, a verdade é que non sabíamos, había que brindar, como a verdade que foi, incluso esa primeira fin de semana, moitísimos visitantes e turistas acudiron a Cambados, pensaron que as casetas do Albariño estaban abertas, e a verdade é que se levaron unha sorpresa tremendamente negativa. Eu creo que aí hubo un fallo de organización enorme, Tino, e creo que ti eres o responsable, e Samuel tamén, porque, ademais, se quedamos esa primeira fin de semana foi malísima. O corazón da Festa do Albariño son as casetas. Nós estamos de acordo coa programación musical e cultural que se haya feito ese fin de semana, que se haya alargado, pero se as casetas do Albariño non abren, non podemos decir que a Festa do Albariño haya empezado. Despois tamén, no tema dos concertos na Praza de Fifiñáns, nos estamos a favor, evidentemente, da seguridade, e canto máis con estas desgracias que estamos vendo últimamente, e hai que mellorar a seguridade ano tras ano, pero claro, sen perxudicar os hosteleiros da Rúa Real. Se os meteu ali unhas vallas e durante varios días sufriron un perxuízo económico enorme, e nin tan siquiera se lles había informado do que iba a pasar, de como iba a desaballar aquel recinto de Feciñás. Polo tanto, eu creo que a Festa do Albariño temos que xa poñernos todos de acordo, poñer en marcha unha comisión organizadora onde estemos representados todos os partidos políticos, donde estén representados tamén os agentes económicos e sociais de Cambados e, por suposto, o sector do viño. Eu creo que temos que sacarlle o partido, moito máis partido a ese selo internacional da Festa do Albariño. E, Dani, tamén me gustaría comentar tamén que non se falou no apartado de infraestructuras e dinamizar tamén, neste caso, unha parroquia como é a parroquia de Castrelo, o campo do fútbol do Beiramar. 2 anos e medio, Samuel, tardaches en facer a solicitude a costas. E despois, en materia de emprego, creo que temos que potenciar e pedir máis obradoiros de emprego. Ahora as empresas, Partido Popular. Teñen un déficit de traballadores. Non hai albaneis, non hai fontaneros,
primeiros non electricitas e nos apostamos por máis obradoiros. Como dicía antes, temos 26.000 habitantes dos concellos que nos rodean. Antes, todos eses veciños viñan a Cambados a mercar e daban vida ao pobo. Hoxe en día perdemos que máis da mitade desa xente que viña ao Concello de Cambados a facer as súas compras, a consumir na hostelería, e creemos que temos problemas pois importantísimos como o do aparcamiento. Nos para eso propoñemos a zona azul, liberar entre 50 e 60 plazas para que haxa de xeito gratuito, para que se poidan mover ao longo de todo o día. Creemos que hai que facer máis eventos que atraian a xente para que veña a comprar ao centro. Tamén pensamos que este ano a Festa do Albariño, dende logo, foi un caos. Tivemos durante 2 semanas o Concello paralizado, porque estivemos atrancados, en relación á organización, creemos que foi francamente mala, porque hai que replantearse como se está a organizar a Festa do Albariño. Nos creemos que os concertos grandes teñen que sair da Praza de Fefiñáns, porque o que non pode pasar é que os hostaleiros non sepan se o día seguinte van a poder montar as mesas fora na terraza ou non, porque se llevan a retirar ou non, porque a mí mesma me pasou que quixen reservar mesa para o día seguinte nun establecemento da calle Real e o que me contestaron ás 10 da noite é que todavía non sabían por parte do Concello se iba a poder colocar esas mesas ou non se iban a poder colocar esas mesas. Entonces creemos que hai que facer eventos, que hai que dinamizar e que hai que volver a atraer a todos eses veciños que antes acudían a Cambados e agora non o fan. En esta parte do debate ten a última palabra o candidato do Partido Socialista. Ben, por volver ao tema do turismo e do no turismo, que quedou antes así a medias, os datos que dábamos do número de visitantes e de turistas que son realmente espectaculares se deben ás campañas de promoción de turismo e no turismo que estamos facendo. En Fitur fixemos unha campaña moi forte, Vilas en Flor, a Ruta do Viño, Rías Baixas, Pueblos Mágicos, tamén formamos parte de Acedín e de Recibín, onde seguimos promocionándonos, en medios de comunicación, e tamén obtivemos o recoñecemento de Q de calidade turística como destino turístico sostible. Pero ademais temos outras propostas, como a reforma integral do Pazo Torrado, que é un ben que temos que necesita unha reforma, no que a moqueta tapa os buratos do chan, unha piscina, propoñemos a construcción dunha piscina de mareas na Ribeira de Fefiñáns, unha área non afectada polo que non afecta ao marisqueo, con moi pouca influencia, sería moito menos dañina que a proposta da praia completa, sería unha piscina en forma de U que se enche coa marea e cando a marea baixa retén a auga para poder disfrutar o baño todos os veciños e os visitantes, ampliar o carril bici hacia Tragove, e tamén propoñemos unha rede de miradoiros para disfrutar das áreas de Lecer, de Cambados, unha área de miradoiros, pois, como xa está no Muño da Seca, en Refoxos, que acabamos de recuperar fai pouco unha zona deteriorada, no Couto de Arriba, que acabamos de solicitar unha subvención a través de Agader para habilitar un novo miradoiro no Couto de Arriba, que ten unhas vistas sobre a ría fantásticas hasta o Grove. Con eso completar un pouquiño o diseño de un Cambados turístico con gastronomía, con cultura, con arte, con arquitectura e tamén con paisaxes e zonas de baño. Bueno, pois descansamos un chisco, de contado continuamos aquí en Canal Rías Baixas neste Contrastes Cambados. Derradeira parte deste Contrastes Cambados nesta noite de venres aquí en Canal Rías Baixas. Falamos de contado, de políticas sociais e de igualdade, comezando polo candidato do Bloque. Bueno, falábamos antes de que o programa electoral do Bloque se basa en 3 eixos, non? O primeiro que xa vos dixen que era eliminar a división ficticia esta irreal entre as necesidades do centro das parroquias. O segundo que é o bloque que vimos de debatir, que ven sendo un pouco o de poñer orden a volver a organizar o Concello, non? Que todos sabemos as eivas que ten a RTP, mas como acabo de manifestar as deficiencias a hora de que o presuposto sea caído para a veciñanza, e o terceiro é devolver o protagonismo á veciñanza e aos seus colectivos. Nós creemos que un goberno pode liderar, pode ser proveedor de servicios cando a iniciativa privada o faga, pero que non pode facer nunca é creerse o protagonismo da vida social, económica, cultural e deportiva dun pobo. Queremos que eso ten que volver á veciñanza e aí entra nesta área. Tamén está políticas sociales que
A verdade que políticas sociales, para deixalo claro, é unha competencia da Xunta. E moitas veces os concellos, como a Xunta non se vai protestar, se ven obligados a dar unha serie de servicios e gastar unha serie de recursos económicos cando a Xunta é a que realmente debería, non? Nos, nestes 4 anos, se fecharon as ludotecas das parroquias, hai deficiencias a hora de atender os beneficiarios en servicios sociais, hai falta de agilidade na concesión das axudas a esas axudas sociais. O BNG impulsou dentro do acordo de presupostos e si reconocemos que levaches a modificación da RTP para cubrir o das axudas aos comedores, pero que non funcionou, e así lo dixemos, e non houve maneira de arranxar eso. Tino Cordal. Ben, antes falouse da Festa de Albariño, eu creo que é unha evidencia que foi un éxito, non? E tamén se falou da Praza de Fiñáns, eu vou a preguntarlle a candidato ao Partido Popular, ten pensado abrir o tráfico á Praza de Fiñáns de novo? Conteste se queira, senón continuamos. Nós temos clarísimo que, dende logo, necesitamos máis espazos, pero non temos outro espazo mellor que a praza para facer concertos agora mesmo. Bueno, volvendo aos servicios sociais, agora mesmo hai 4 traballadoras sociais no Concello de Cambados, cando chegamos había 2, o orzamento foi casi que triplicado, de 249.000 a 620.000 euros, impulsamos tamén un banco de alimentos novo, un novo regulamento de emerxencia social moi ambicioso que cubre servicios sanitarios, que cubre incluso aluguer de vivendas, dotamos o centro de día de todas as infraestructuras e xa pode anunciar que a partir do vindeiro mes vai haber 10 prazas máis no centro de día. Tamén, dende logo, impulsamos o relativo ás becas de 7.000 a 27.000. Temos aquí os gráficos de canto eran as becas antes co Partido Popular, que eran 7.500, e agora, con este goberno donde somos Cambados, 29.900. E aquí isto é investimento en servicios sociais de 249.000 a 620.000 euros. Esta é a realidade dun cambio profundo en materia de política social, en materia tamén de apostar por axudar o ensino, incluímos tamén nas nosas bolsas a estudiantes universitarios, e somos o concello no que máis becas reciben os universitarios, ata 500 euros por estudante. Partido Popular. Mire, hubo un momento no que en servicios sociais, e non falo da pandemia, que foi, pois, tristemente, un momento moi duro para todos os concellos, e como non para o Concello de Cambados, no que se tardaba en dar unha cita en servicios sociais 2 meses. Non fai tanto, tiñamos un cartel pegado en servicios sociais que decía que non había persoal para atender. Non se emiten os informes en plazo, e despois non se tramitan de maneira correcta axudas tan importantes como a Risga, que en algún caso, como vostede sabe, fixo que o Concello tivese que asumir responsabilidade patrimonial polo retraso a hora de tramitar axudas fundamentais como esas, e tuvesen que abonar os meses que se deixou de cobrar por parte da persoa solicitante esa axuda. Entón, non me fale do ben que funcionan os servicios sociais, porque iso non é a realidade. Eu falolle da aposta que fixo este goberno polos servicios sociais, non solamente especificamente cun servicio determinado que nós reforzamos de maneira significativa nestes últimos anos. Volvo a dicir que o personal que ata fai pouco había ni siquiera era suficiente, e día data sen ser, porque os informes de servicios sociais non saen. O persoal é máis do doble do que había na época do Partido Popular. Por parte do Partido Popular sempre dixemos de maneira pública que nós non tiñamos inconveniente algún en facilitar a contratación de máis persoal para dar atendido a todas as demandas que entendemos non se está a dar. Xa contratamos e fixemos as primeiras oposicións libres para que entraran 2 traballadoras sociales. Oposicións libres no Concello de Cambados. A atención en xeral do Concello de Cambados é pésima, porque nunca tan mal atendido estuvo o Concello, porque vostedes apelan a que non teñen liberación, xa que non poden estar ali. E o certo é que a xente cansa de ir ali un día, 2 días e 3 días e non poder solucionar ningún problema. Todo calla Samuel Lago. Hombre, é certo das liberacións, eso ten fácil solución, non tiña máis que aprobalas e xa estábamos ali todos os días, non? Pois a vostede non lle convenga, que non lle conveña que se vaya do Concello. A min, non é que non me conveña, eu estou traballando ali, estive traballando ali. Gracias a que lle aprobou o Partido Popular, gracias a iso, porque os seus socios de goberno o mandaban a moción para que se incluísen todos os soldos ou vostede non cobraba o seu sueldo. E a nos parece o correcto que vostede teña un sueldo, por eso o Partido Popular, apoiado por o Bloque, fai que a día de hoxe vostede teña o seu sueldo.
traballa debe cobrar, pero deberían facelo todos, non só. Bueno, pois, efectivamente, que non queira cobrar, que se marche. Que é unha seña de identidade deste Concello, o seu compromiso social coa igualdade e coa diversidade. Por iso, como xa se dixo anteriormente, incrementamos o gasto no servicio de axuda de fogar, incrementouse a contratación de persoal de servicios sociais, pasando agora mesmo a 4 traballadores sociais, que vos dicía, era a ratio máis alta por habitante de toda a comarca neste momento. En igualdade somos un referente a nivel comarcal, incluso diría a nivel provincial. Fomos os pioneiros en instalar un punto de seguridade, a caravana morada, para os eventos, un punto de seguridade para as mulleres con risco de agresión. Creamos a Escola de Empoderamento de Dolores del Valle, que forma e informa a mulleres, a Festa da Diversidade e como ese moitos outros eventos, non só en torno a datas sinaladas como 8M ou 25 de novembro, que tamén, porque esos días hai que destacalo e teñen que servir de referentes, pero tratamos de prolongalo durante todo o ano esas accións de sensibilización, de formación e de información. En medio ambiente creo, e digo honestamente, que podemos sacar peito co traballo que estamos facendo. O noso compromiso é claro e inequívoco co medio ambiente, porque somos conscientes da súa importancia. Sabemos que non hai plan B, como a mí me gusta decir, coidar o medio ambiente implica reducción da factura económica máis da factura ecolóxica. E en eso estamos traballando. Melloramos a xestión do contrato de recollida do lixo, con incremento da capacidade dos contenedores, incrementamos notablemente a capacidade de compostaxe individual e compostaxe comunitaria. Había 2 composteiros comunitarios, pasamos a 5, estamos agora en trámite de montar o 6º na Ribeira de Fefiñáns, composteiros individuais, recollida porta a porta a grandes productores, recollida porta a porta a grandes productores de orgánica, pero tamén de cartón, e ademais recuperamos espacios importantes que estaban abandonados, como por exemplo o Mirador de Refosos, onde fixemos unha carballeira e era un vertedeiro. Teño dúbida, non sei se vostede xa interviu nesta rolda ou era a quenda de José Ramón Abal. Disculpen que teña dúbida. Salteime unha rolda, perdón, é a súa quenda agora, entón? Perdón, entón José Ramón Abal. Disculpe que tiña mal anotada aquí, José Ramón Abal. Non te preocupes, Dani. Mira, a mí se falamos de políticas sociais, o primeiro que se me ve en cabeza son os nosos maiores, non? Eu celebro a noticia de que se amplíen as plazas no centro de día, pero Tino Cordal, mire, a Casa do Mar de Cambados. 7 de novembro do 2018. Bueno, as obras empezarán para o verano que ven. A Casa do Mar de Cambados... 21 de maio do 2019 a 5 días das eleccións. As obras da Casa do Mar se harán en 2 fases. 16 de xuño do 2021. El Concello de Cambados dá luz verde a las obras de la reforma de la Casa del Mar. 31 de agosto de 2022. La Casa de Mar entrará en obras, pero no por las que estaban planteadas, que inicialmente era unha reforma integral. 16 de setembro de 2022. La ansiada reforma de la Casa do Mar queda atrapada en la lenta burocracia. 20 de outubro de 2022, a última vez que protestaches, pero non? Por qué, claro, pero por que nos botas a culpa a nos se a responsabilidade do Instituto Social da Mariña? Oye, ese pero terreno nos reclamamos, Tino, igual que o centro de saúde, non é noso, é do Sergas. Temos todo o tempo parado, non se preocupe. Botarnos a nosa culpa de algo que non é noso, que non nos corresponde. Porque o vendes en demasía. Non, perdón, nos tramitamos todo, quen o paralizou foi o Instituto Social da Mariña. Nos non gobernamos en Madrid, nin gobernamos en Santiago, gobernamos en Cambados. Non gobernas en Madrid. Iso, mira, de verdad, non teño moitas ganas de discutir contigo porque creo que nos vamos ter que sentar outra vez depois de 28 de maio. Eso espero e que negociemos e teño vontade de entendemento, teño moitísima vontade de entendemento contigo. Pero ti sabes que o ISM é de Madrid e sabes que o Centro de Saúde é da Xunta. Eu vou decir o que quería decir e o que te quería decir que ao mellor o que pasa por o de José Ramón é que tendedes a vender demasiadas cousas que son de outras administracións e despois cando non se cumplen... De contado seguimos con vostede porque ainda estábamos no tempo de Cambados. Continuamos con Cambados. Continúa Cambados. Bueno, gracias Dani. Tino, vamos a ver, un líder político está nas boas, mais está nas dificultades. Un líder non ten sentido. Se me deixas falar, continuo. Vamos a ver, ti anunciabas isto e te querías facer partícipe, que estabas facendo unha xestión, estabas presionando, ti estabas vendendo esa obra como unha obra que iba a ser parte da túa xestión. Ahora que as cousas van mal, ti o faso de sempre, te escondes. E agora botas as culpas fora. Un líder político non fai o que acabas de facer ti. Ti estás seguido nas fotos, no Facebook, facendo anuncios, e agora que salen mal as cousas, agora botas de culpa, pero o candidato do Partido Socialista, que é o Instituto Social da Mariña, todo o Ministerio do Goberno Central do Partido, aí non decides nada. Vos solo protestades cando son obras ou subvencións perdidas da Xunta de Galicia, que solo protestades contra os gobernos do Partido Popular. Eu voto en falta en Cambados, e non somos a única plataforma veciñal que se presenta a estas eleccións,
E o Concello de Cambados, o equipo do Goberno Municipal, ten que ser exixente con todas as administracións, independentemente de goberne quen goberne. A mí me dá igual que goberne o Partido Popular ou o Partido Socialista. Nós temos que defender aos veciños de Cambados. E Tino, esa Casa do Mar, que era un lugar onde estamos maiores, hai unha humidade tremenda. Eu non sei como che dá vergoña non haber conseguido absolutamente nada en 5 anos. Os maiores, a mí me dá pena, me cae a alma. Non foches ti, fun eu. Temos lo que deixar aquí, continuamos falando de benestar. Señor Cordal, non o están a escoitar na casa porque isto va a falar eu, que a fin de contas é quen dirixe este debate, e eu que temos que seguir falando de servizos sociais, de benestar, e introduz tamén a cuestión da demografía. Temos agora mesmo a poboación estancada máis ou menos no Concello de Cambados, cunha pequena tendencia á baixa. Tamén xa se introducían na segunda parte do programa algunhas propostas en canto a vivenda. Recuperamos a orde que teñamos establecida, así que é a quenda do bloque. Sí, en canto a demografía, está estancada pero tirando a baixa, perdemos na última década 275 habitantes, entón nós temos claro que no noso plantexamento urbanístico que empecé a desbozar na primeira parte do debate está o da desenrolo das bolsas de solo urbán que hai no centro. Nós no noso caso vamos a propoñer, como vemos que a iniciativa privada non é quen ou non dá arrancado, vamos a facer unha proposta a xente cando estemos no goberno, aos donos desas parcelas, de que ser parte da promoción, formar parte da promoción, é dicir, propondrémoslle ser nós quen fagan as rúas e os servicios a cambio de quedarnos cunha parcela, evidentemente, para poder, e así ter máis solo urbán para poder edificar. Está claro que é un problema de vivenda en todos os sitios, en Cambados tamén, é un problema que se xunta tamén, non podemos esquecer, co da vivenda urbanística e que está resultando un problema tamén en Cambados, non hai turística, perdón, sí, gracias. Non hai vivenda de alquiler realmente para a xente moza Cambados a precios asequibles, é imposible, non hai para a xente con soldos, moito menos para a xente moza, e creemos que vai ser unha forma de dinamizar. Se a iso lle xuntamos esa nova fachada marítima que presentamos, que nós seguimos pensando que é mellor a praia, por unha simple cuestión, é que sin a praia, sin ese recheo de area, sin esa porta de area, non vamos a ser capaces de sacar eses malos cheiros dali. Non lo dixeron varios técnicos consultados, é imposible. Cambados tiña un cair natural ao mar, ese cair se eliminou e, polo tanto, hai esa acumulación aí. Imos ir co Partido Popular, de contado. Nos apostamos por esa praia que se estaba a falar agora. Era unha proposta que xa levaba e defendía o Partido Popular de facer a praia no saco de Fefiñáns, unha medida que creo que pasa polo turismo, que é un sector moi potente e que eso atrae o comercio, atrae a hostelería e incluso a práctica de actividades deportivas. Creemos que a xente se está indo a outros concellos porque, bueno, abrir un negocio en Cambados neste momento é moi complexo por todas as circunstancias nas que nos atopamos, falta de aparcamiento, falta de dinamización, e creemos que é unha medida que favorecería moito a revitalización do pobo. Esta complexidade tamén que hai agora de poder obter unha licencia en Cambados, pois para facer calquer tipo de cousa, non? Entonces, nos pensamos que é fundamental esta medida e, lóxicamente, poñer en funcionamento o Departamento de Urbanismo do Concello de Cambados para que todo isto se poida levar a cabo, se poida facer. Pois damos a palabra agora a Cambados Pode. Sí, a Cambados Pode, estou reorganizando por ese pequeno error, non se preocupen, está todo controlado. Cambados Pode. Evidentemente temos un problema de urbanismo en Cambados e a reactivación urbanística ten que ser o próximo motor económico nestes próximos 4 anos de legislatura. Xo decíamos antes, se aprobou unha moción en marzo do ano 2023, temos fugas de veciños constantes para concellos colindantes como Ribadumia e Vilanova, e ese é o primeiro paso. O primeiro paso é desatascar o Departamento de Urbanismo. Habrá que reforzalo con máis técnicos ou coas medidas que sexan necesarias, pero hai que ser valente e hai que adotalas. E despois, progresivamente, ir desarrollando parcialmente, por exemplo, a variante dos Salnés, dar saída ás rúas Blanco Amor e Otero Pedraio, aí xa se van a xenerar máis aparcamentos, porque o darlle salido crear esas calles hacia a variante dos Salnés, evidentemente,
tendremos 60, 70 plazas máis de aparcamento e progresivamente habrá que ir desenvolvendo pois as unidades de xestión na Avenida Pastora, Rúa Olmos, etc. Pero que é urxente e moi urxente é o tema da activar o urbanismo en Cambados. E en canto a políticas sociais e conciliación familiar, porque pasou nesta pasada Semana Santa que se puxo en marcha unha ludoteca en Cambados e funcionou moi ben na nave de Peña, gratuita, pero claro, houve unha discriminación, Samuel, moi clara coas parroquias. Houve unha discriminación total porque a das parroquias sí que había que pagar e eu entendo que se o Concello subvenciona a ludoteca, que funcionou e estuvo moi ben, a da nave de Peña tamén habrá que subvencionar a das parroquias. Eu creo que aí temos que evitar esa discriminación, creo que foi algo que aí, creo que foi un erro clarísimo e que hai que... Hai que ter en conta dúas cosas. Normalmente nos funcionamos de forma subsidiaria a hora de ofrecer esas ludotecas. Se existe iniciativa privada, non está ben que o Concello compita de forma desleal con aquelas empresas que si o ofertan. Non pode dicir eso dentro da área de servicios sociais. Non falo de servicios sociais, falo de o servicio de ludoteca de verán. Non compita, do Concello. A do Concello é necesaria para cando a xente non pode chegar a un servicio, é onde ten que estar a administración para ofrecer un mínimo. E non podes decir que non compita, por favor. A administración pode axudar a aquelas persoas que, polas circunstancias que sexan beneficiarios de unha axuda para poder acceder a ese servicio, pero non podemos competir montándonos unha ludoteca cando existen ludotecas de ámbito privado. Non podes decir eso. Non, estou completamente de acordo. Non podes decir eso como estábamos falando antes do saneamento e me quedou por falar de algo importante cando falábamos de medio ambiente, que era pois ese proxecto de saneamento de 1,7 millóns de euros, que é un investimento moi importante para tratar de rematar o saneamento na nosa vila, que vai rematar tamén en parte con esos olores que xa están mellorando moito desde que se fixeron a Rúa Pontevedra, a Rúa Ourense e Rúa Sevilla, porque aí xa van con redes separativas e xa melloramos moito. Pero falando tamén de terceira idade, sabedes que adquirimos a Cámara Agraria Local e acabamos de redactar o proxecto, este ano se financiará con Plan Concellos, para convertir esa Cámara Agraria en un centro social de maiores. É un local amplio, un espacio diáfano, onde eles poden desenvolver as súas actividades, ter os seus encontros e ter as súas reunións en un local público e acondicionado exprofeso para eles, que agora están no Salón de Peña, ten certas deficiencias. Tamén fixemos melloras moi importantes de cara á infancia. Por exemplo, ampliamos ou colaboramos na ampliación dos comedores escolares absolutamente a todos os centros do municipio, que non o tiñan. Teño que reconocer o traballo das AMPAs, que foi, digamos, o que tirou do carro, pero co apoio do Concello, e renovamos parques infantís. Comezamos polo de Corbillón, que se renovou integralmente, agora estamos co de Vilariño, renovamos o de diante do Concello. Se lle parece, completamos esta rolda con Tino Cordal. A ver, en materia de vivenda queremos desenvolver as unidades de xestión, queremos habilitar esas vivendas en Mas de Sareb para viviendas sociais e tamén destinalas para a mocidade, que quere de alguna maneira emanciparse e non pode. Despois tamén en materia, digamos, de ecoloxía, de medio ambiente, nós que apostamos por un concello sostible, queremos que haxa carrís bicis que conecten todo Cambados, queremos ademais instalar placas solares en todos os edificios municipales, poñer tamén puntos de carga para coches eléctricos e queremos, desde logo, apostar tamén por sanear toda a costa cambadesa e agora xa vai haber ese plan con case 7 millóns de euros que así o van a permitir. En materia, digamos, de atención sanitaria dentro do propio Concello, que non ten competencias de sanidade, fomos quen impulsou a reforma do Centro de Saúde, fomos nós tamén quenes estuvimos reivindicando ao lado, digamos, de todos os colectivos a favor, digamos, dunha sanidade pública digna de calidade. Durante a pandemia non deixamos tirados os cambadeses, atendémolos, levamos a comida ás casas, levamos medicamentos, enviamos máscaras homologadas durante un par de veces a todas as casas de Cambados, atendemos aos nenos dos coles, prestándolle ordenadores portátiles, enviando tamén tarxetas para móviles, en fin, fixemos un traballo intenso porque creemos realmente na política social, creemos na política sanitaria, creemos nun Cambados sostible e é o que seguiremos defendendo nos vindeiros 4 anos. Bueno, ainda temos pendente falar de transición ecolóxica, eficiencia enerxética, transparencia e participación cidadá. Xa introduzo eu todos estes temas, a ver por onde tiran os candidatos aquí presentes. Nesta rolda que ben de contado, comezamos con Cambados Pode. Contestando ao fío que decía Tino Cordal, non? Que durante a pandemia, pois que o Concello de Cambados, pois que estivo aí traballando duramente, non? O que nos transmiteron, fomos o último concello da comarca do Sener en repartir as mascarillas.
Creo que, bueno, e eu quero agradecerlle aquí públicamente a todos os voluntarios, Protección Civil, a todas as persoas que estiveron durante esa terrible pandemia traballando de forma desinteresada, pero dende logo dentro do Concello de Cambados non podedes presumir desde o equipo de goberno municipal. Mira, Tino, nos puxemos en marcha unha comisión de reconstrucción económica e social que foi apoiada por unha amplia maioría no pleno. E ningún dos dous alcaldes socialistas, nin a alcaldesa, nin Samuel, fochedes capaces de poñer a marcha. Era precisamente unha comisión para reactivar a economía por mor da pandemia. Despois, en materia de transparencia, que, bueno, é certo que estes últimos 2 anos xa non presumichedes tanto desde o goberno, e non presumichedes tanto porque o goberno de Cambados incumple a lei 19/2013 de transparencia das administracións públicas. Non publicades os contratos menores cunha periodicidade trimestral tal como exixe esa lei. Nos fixemos o que tiñamos que facer, presentar unha moción no pleno, se aprobou por unha amplia maioría para que todos os contratos menores se publiquen, toda a información se publique no portal de transparencia. Eu creo que os veciños teñen dereito a ter acceso a toda esa información, para eso hai unha lei, e dentro do Concello de Cambados aí incluso tivemos que ir ao Valedor do Pobo, porque non queríades executar esa moción. E despois, se falamos de conciliación, de políticas sociais, parques infantís, bueno, aí creo que Samuel, é certo que se foi facendo algo, pero porque nos estivemos insistindo desde a plataforma veciñal Cambados Pode. Mira, en Castrelo, o tobogán, o cambiachedes despois de meses ou máis dun ano, porque nos o solicitamos, pero, por exemplo, no ano 2021, que se fixe unha renovación do parque infantil que está ao lado da estación de buses, eu creo que incompleta, sabes, que está o caucho nos elementos de xogo que se levanta, e aí habrá que facer unha reforma máis integral, e o caucho ten que ser corrido por toda a superficie, porque os nenos están caendo actualmente a 100 metros do Concello. Chegase tarde sempre co tema dos parques, era unha demanda histórica do Batuqueiro que pedía que se retranqueara ese parque, pero bueno, como sempre, chegamos tarde. Fai moito tempo que se viña pedindo eso. Porque ese parque nunca se debeu montar onde estaba montado. Pero vostede tardou, canto? 8 anos en retranquealo. E o estado... Levo un ano e medio de alcalde, como pode ser 8 anos? É que é pésimo o estado de conservación no que están os parques de Cambados e o que están os parques das parroquias están destrozados. Pero bueno, vamos a entrar no tema de transición ecolóxica e de costas. Vamos a entrar nun tema que é fundamental para o sector marindustria, que é o tema da lei de costas, que temos comprometida a viabilidade das depuradoras que a vostede tanto lle preocupan, que non saben se van a poder prorrogar as concesións ou non, das construccións que temos tanto públicas como privadas que están nesas áreas e que non saben o que vai a pasar con elas. Pero ese artigo, todos son boas palabras, pero siguen aí, nos non sabemos cal é a xestión que está facendo o alcalde co goberno central para poder revertir esta situación. É fundamental porque milleiros de postos de traballo do noso Concello dependen desas empresas que están aí encravadas. O alcalde posicionouse inequívocamente cos seus veciños, supeditando sempre os intereses dos veciños e da industria aos do partido. E o dixen claramente, por activa e por pasiva, e me reunín con eles, propicei reunións con dirección do meu partido con eles para tratar de que esas diferencias se solventen. Segundos a Sabela Fole. Pois gustaríanos saber cales son esas solucións que se acadaron para que efectivamente moitos veciños non sepan que vai pasar incluso coas súas casas. E bueno, insisto, o estado dos parques é lamentable, é lamentable. Están sin desbrozar, están sin atender, están... Mira, que se fixo? Foi a Santomé, foron fai 15 días, porque estaban en estado deplorable os columpios do parque de Santomé. Estaban non, é que non se fixo ninguna tarefa de mantemento neste... Señor Lago, é a súa quenda, cando queira. Grazas, señora Fole. Sentindo moito, porque non conservaron nin o que tiñamos tristemente. Mire, antes de continuar con isto, e que saca o tema do mar, quería facer un pequeno reproche a raíz dos monumentos náufragos que fixemos ao lado da Casa do Mar. Porque publicaron vostedes no seu folleto de precampaña que fixéramos algo que estaba mal feito, que non debería ser feito así. A quen representa vostede? Eu copiei un titular que sale na prensa, como outros tantos. E agora pregunto, en nome de quen fala vostede cando afirma eso? É que eu non falo en nome de ninguén. Porque eu falei coas 4 familias afectadas. Eu falo de erros que se publicaron en prensa por parte do alcalde de Cambados. Eso que vostede considera un erro, eu falei coas 4 familias afectadas e todas me dixeron que para elas estaba ben.
que non precisan os nomes dos seus fallecidos. Eu simplemente E me parece copio. El unha alcalde de política, Cambados pide me disculpas, parece el unha alcalde de política Cambados moi- recula y Cambados no moi- logra las ayudas. Unha política Continúa, Samuel. moi... Remítome a copiar os titulares que Continúa, saen Samuel na Lago. prensa. Pois Eu non fago valoración, fago a valoración No, que a vais fai titular- vostede, a vais titular fai unha valoración. que se É fai algo moi rastrero do seu goberno. facer Non. política co sufrimento É que dos eu demais. non fago É moi política. rastrero. Deixamos a que É moi remate. rastrero. E ademais, vou dicir algo. Se realmente vostede estivera preocupada, por que non estivo ese día no acto? Mire, eu teño un compromiso público Un en mitin do Partido Santiago Popular. nese día. Efectivamente, Un mitin tiña do un Partido Popular compromiso era máis adquirido. importante Non, que pero estar había cos seus veciños, representación Ata aquí, que as familias- ata aquí, grazas, Non ata aquí, representación. imos con Tino Cordal. Moitas grazas. O Concello de Cambados é o máis transparente de toda a comarca. Publica todos os ingresos, todos os gastos, o portal de transparencia é do máis visitado da nosa web, con máis de 260.000 visitas. Ademais, fomos o primeiro concello, que hai moitos aínda, que non retransmiten os plenos por streaming, por internet, e pode ver calquera veciño dende a súa casa. Teño que decir, ademais, que en materia sanitaria tamén me gustaría ver o Partido Popular de Cambados protestando ante os seus colegas da Xunta por intentar deixar no Albariño sen médico a Cambados. O sea, a festa máis importante de Galicia, e parece ser que o Partido Popular de Cambados non lle importaba que os seus compañeros da Xunta nos deixaran sen médico. Igual que tampouco lles importaba que durante a pandemia, cando Cambados tiña moitos menos casos que Sanxenxo, Cambados estuvese pechado perimetralmente e Sanxenxo, como eran dos deles, estaba aberto para uso e disfrute, digamos, dos seus turistas. No, eso foi certo. Eso foi certo. Eso foi certo. Entón, a ver, aí está a garantía. Somos Cambados defende única e exclusivamente a Cambados. E hai outros partidos que teñen no pleno que se poida dotar de máis médicos hospital comarcal e votase en contra. E hai outros partidos, como o Partido Popular, que se debe aos seus xefes en Santiago ou en outros lugares onde lle din o que teñen que facer e están caladiños porque non queren enfrentarse a eles. Veña, tócalle o BNG un minutiño e medio. O da transparencia, casi creo que é un presumir de transparencia este goberno, me parece, levar unha moción no pleno, se levou unha moción que será de José Ramón, que se debateu, o concelleiro dixo que non se podían publicar as actas de goberno porque tuveran un requirimento da Axencia Española de Protección de Datos, e tuvo que ser o secretario, por escrito, quen dixera que non había ninguna comunicación para non desa axencia, foi o secretario. E además a transparencia deixedelo tal cual, fotedes tan transparentes que a volvechedes invisible, non se ve por ningún lado. Pero si Porque publicaches... está todo publicado no portal de transparencia. Todo non, o que queredes. Todos os ingresos, todos os gastos, transmiten os plenos. A ver, que non o fan outros concellos, somos o único que facemos. No, pero eu quero que o meu concello faga, non me importa máis. Estou aquí falando de concello de Cambados. Podes presumir de Cambados como concello transparente ante os demais. Non podo. Sí que podes, sí que podes. Entón, eu para rematar quería decir que nós comprometémonos a poñer en marcha as ludotecas tanto de Nadal como de verán, como polas tardes na época lectiva, en todos os centros parroquiais e na biblioteca como se facía sempre. Vamos a municipalizar a xestión dos comedores escolares e crear unha línea de axuda para eses comedores. Vale? E vamos crear un observatorio da igualdade ca participación activa dos centros educativos que promova accións ao largo do ano e non só en fechas señaladas. A igualdade non é unha excursión a Lugo. Bueno, pois, chegado este punto do programa, témolo xa que deixar aquí, chegado este punto do programa, imos xa coa derradeira intervención dos candidatos aquí presentes, ese minuto final no que cada un deles pode dirixirse aos seus veciños e veciñas e, lóxicamente, ao resto da nosa audiencia. Comezamos polo candidato de Cambados Pode, José Ramón Abal, ten vostede 60 segundos a que la cámara. Ben, son ustedes, veciñas e veciños, os que deciden cada 4 anos quen goberna en Cambados. Son vostedes os que quitan e poñen gobernos. Nós, durante estes últimos 4 anos, nos apartamos da política de confrontación e nos dedicamos pois a chegar a acordos na Cámara Plenaria para atender a deficiente xestión municipal que vivimos, lamentablemente, nesta etapa. Este domingo 14 de maio ás 8 da tarde no Hotel San Marcos vamos a presentar a candidatura de Cambados Pode e os quero convidar a todas as veciñas e veciños a que asistades a conocer o equipo humano e a que coñezades tamén todas as propostas pormenorizadamente. Creo que temos un equipo espectacular, un equipo no que podedes confiar, un equipo moi serio, moi responsable, moi comprometido con Cambados e me gustaría pedirvos o voto e a vosa confianza para ese novo equipo. Hai nove caras novas, hai personas que moi
preparadas, moi competentes, e nos gustaría pois encarnar a ilusión que tendes vos pois para ter un goberno municipal á altura do gran pobo que somos. Moitísimas gracias e vos animo a que vayamos todos a votar este vindeiro 28 de maio. Gracias, señor Abal. Minuto final pro candidato do Bloque Nacionalista Galego. Temos tedes 60 segundos a aquela cámara. Hoxe comezou a campaña e con este debate xa quedou claro que ten un proxecto sólido, realista e transformador para Cambados. Un proxecto que potencia o que xa temos, pero que vai traballar por sumar máis activos para a vila e a súa veciñanza. Ese proxecto é o do BNG, e para o cal vos pido o voso voto o próximo domingo 28. Convidábavos ao principio deste debate a soñar. Cambados merece soñar cun concello máis cohesionado, con instalacións municipais para todas as veciñanzas vivan onde vivan. Cambados merece soñar cun concello áxil, transparente e aberto á veciñanza. Cambados merece soñar cun deseño urbano que potencie o comercio, que sume zonas verdes e con máis espacio para os peóns. Cambados merece soñar cun goberno que poña nas fotos da acción social e económica do concello. Son Liso González e da man do BNG quero ser o voso alcalde, o seu alcalde, para a partir do día 29 facer este soño realidade. O 28 vota BNG, o 28 máis BNG será máis Cambados. Boa noite, veciños e veciñas. Gracias, señor González. Minuto final para o candidato de Somos Cambados, 60 segundos a aquela cámara. Ser alcalde de Cambados é a máxima aspiración que teño como cambadés. Dedicarei todo o meu tempo e todas as miñas forzas para darlle a Cambados o futuro que se merece. Conto cun equipo de persoas capaces e dispostas a poñer os intereses de Cambados por riba de todo. Co vos apoio conseguiremos un Cambados accesible, saudable e sostible, no cal os seus habitantes se sintan orgullosos de vivir nel. Nos próximos 4 anos queremos acondicionar todas as beirarrúas para facelas accesibles. Queremos ademais renovar todos os parques infantís. Queremos ademais acondicionar un local social para as persoas maiores. Queremos ter ademais un Cambado preparado para os retos do cambio climático. Queremos diseñar as vivendas en Mas de Saref para vivendas sociais en Cambados. Queremos facer moitas cousas e co voso apoio estamos seguros que o conseguiremos. O próximo 28 de maio apoia a candidatura de Somos Cambados, a vosa candidatura, a candidatura máis cambadesa. Grazas, señor Cordal. Minuto final para o candidato do Partido Socialista, 60 segundos a aquela cámara. Boa noite. Como acabamos de expoñer, dende o Partido Socialista de Cambados ofrecemos unha xestión e ofrecemos unha forma de facer política máis coherente e máis razonable. Ofrecemos proxectos que son reais, proxectos que son factibles, proxectos que son realizables e que, ademais, cubren as necesidades da xente. Non estamos prometendo obras faraónicas e irrealizables, que son caras, custosas e, ademais, pouco útiles. O que queremos é que Cambados se convirta no mellor lugar para vivir. E para iso rodeeime dun equipo de xente traballadora, xente honesta, xente representativa de todas as parroquias. Hai xente de Ubiña, xente de Corbillón, xente de Cambados, xente de Castrelo, xente de Vilariño, xente de todas as idades. Temos dende 18 anos da máis xoven a 75 do máis veterano. E, sobre todo, homes e mulleres que son boas persoas e que están dispostas a dalo todo por Cambados. Por iso, confiando en que presentamos o mellor proxecto e o mellor equipo, vos pido que votedes polo Partido Socialista para as próximas eleccións do 28 de maio. Imos xa co minuto final da candidata do Partido Popular, 60 segundos, aquela cámara. Nos, o Partido Popular, imos a ser un goberno útil para o Concello de Cambados. Vamos a dar cumprida atención aos veciños, designando concelleiros responsables de área para atender os veciños en cada parroquia. Imos a formar brigadas fixas de mantemento e limpeza durante todo o ano en cada parroquia. Imos a dotar de maior axilidade os procedimentos administrativos para a concesión de licencias, reforzando o departamento con máis técnicos e adoptando as medidas que sexan necesarias. Imos a desenrolar urbanísticamente espacios do centro de Cambados que permitan a apertura de novos viais. Imos a facer unha praia no Saco de Fefiñáns que para atraer maior actividade hosteleira, comercial e incluso deportiva e potenciar o turismo, que é un dos sectores que maior riqueza xeran Cambados. Imos a dotar a Cambados de máis instalacións deportivas que tan necesarias son, ampliar as zonas de aparcamento e apoiar, como non, o sector bar-industria frente á demoledora Lei de Costas que
está a arruinar o noso litoral e o sector de oviño. Folia completou xa ese 60 segundos. Grazas aos 5 por participar neste debate que dedicamos aquí en Canal Rías Baixas ao Concello de Cambados. Marchamos, ademais marchamos de fin de semana, non sen antes lembrar as vindeiras citas nas que estamos a traballar. O lunes da semana que ven é a quenda do Contrastes Noia, o martes Contrastes Poio, o mércores e o Día das Letras Galegas e xornada festiva, así que estaremos de volta o xoves co Contrastes do Concello de Sanxenxo. Ademais, xa saben, todos estes espazos electorais tamén dispoñibles na nosa canle de YouTube. Graciñas, moi boa noite.